Boa tarde. Hola. Antes isto funcionaba mellor. Boa tarde. Que? Benvidos e benvidas. Antes de comezar esta sesión plenaria, vou a dar paso ao manifesto que nos enviaron dende a FEGAMP para condenar o xenocidio de Palestina. Faremos un minuto de silencio e inmediatamente damos paso á sesión. Leo, o brutal ataque de Israel contra a poboación de Palestina de Gaza suma máis de 60.000 mortos, dos que máis de 16.000 son menores, máis de 100.000 feridos e borrou da face da terra a familias enteiras, arrasando barrios residenciais, destruindo infraestructuras críticas e desplazando forzosamente a 1,9 millóns de palestinos e palestinas, máis do 90% da poboación da franxa de Gaza, causando unha catástrofe humanitaria sen precedentes. Son cifras arrepiantes, inaceptables, que vulneran calquera noción básica do principio de humanidade e que violan os fundamentos básicos do dereito internacional e do dereito internacional humanitario. De maneira sistemática e a gran escala, o goberno israelí está bombardeando e disparando sobre a poboación civil, ademais de privarlles da necesaria auga e alimentos para a subsistencia. O emprego da fame como arma de guerra, a destrución sistemática de hospitais, escolas e centros humanitarios, así como o asasinato de 330 traballadores e traballadoras da ONU e de máis de 200 xornalistas constitúen violacións flagrantes do dereito internacional humanitario. En pleno agravamento da operación militar contra a poboación de Gaza, hai que sumar a aparición da fame negra, que xa provocou a morte de máis de 300 persoas, incluindo máis de 120 nenos e nenas. A Organización Mundial da Saúde calculou que case 2 millóns de menores están en situación de inseguridade alimentaria severa e 345.000 nunha fase catastrófica, con 12.000 en malnutrición severa, mentres Israel bloquea na fronteira a axuda humanitaria, sinalando que, mesmo con axuda a curto prazo, as secuelas na saúde dunha xeración de palestinos e palestinas serán permanentes. O goberno de Israel segue cometendo ataques implacables impunemente que causan a perda incesante de vidas civis palestinas, mentres a catástrofe humanitaria en Gaza segue empeorando, polo que a FEGAMP, en representación dos concellos e deputacións provinciais galegas, institucións democráticas firmemente comprometidas cos valores da paz, da xustiza e os dereitos humanos, recolle o sentir da cidadanía galega e acorda demandar o seguinte: que o goberno de Israel poña fin ao bloqueo humanitario imposto a Gaza, garantindo, baixo a coordinación de Nacións Unidas, o acceso completo e sen restriccións da poboación de Gaza á asistencia humanitaria en base aos principios de imparcialidade, independencia e neutralidade e poñan fin á ocupación israelí de Gaza, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza de xullo de 2024, que declaraba ilegal a ocupación por Israel de Gaza e Cisxordania, incluída Xerusalén Oriental. Que o goberno de Israel e Hamás acorden e manteñan un cese do fogo inmediato e sostido encamiñado a protexer a vida da poboación civil en Gaza e se garantan as vías seguras para a entrada de axuda humanitaria na franxa de Gaza. Que o goberno israelí deixe inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o xenocidio contra a poboación palestina de Gaza. Que a organización terrorista Hamás e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente aos civis israelís e estranxeiros retidos como reféns e Israel libere as persoas palestinas detidas arbitrariamente. Que a Unión Europea desenvolva urxentemente a iniciativa política e diplomática necesaria en favor dos dereitos humanos, a xusticia e a rendición de contas para que se garanta o respecto aos convenios de Xenebra que exixen, como mínimo, que todos os Estados suspendan as transferencias de armas ás partes no conflicto, cooperen para garantir a rendición de contas por violacións do dereito internacional e apoien as institucións e mecanismos internacionais, incluídas as investigacións da Corte Penal Internacional e da Comisión de Investigación da ONU sobre o territorio palestino ocupado.
que a Unión Europea se opoña frontalmente a calquera intento de establecer unha presenza militar israelí permanente en Gaza, de modificar as súas fronteiras ou de deportar a poboación palestina de Gaza ou Cisxordania e recoñeza que este traslado forzoso é unha grave infracción do Cuarto Convenio de Xenebra e constitúe un crime de guerra. Que os concellos e as deputacións provinciais galegas condenen enérxicamente toda forma de antisemitismo e islamofobia, reafirmando o compromiso co respecto a todas as comunidades, culturas e relixións e expresando a súa solidariedade con todas as vítimas, especialmente coas persoas desprazadas, feridas ou que perderon os seus seres queridos. Ben, este é o manifesto. Guardamos un minuto de silencio. Podes... Pois comezamos agora esta nova sesión plenaria. Temos como primeiro punto da orde do día a toma de posesión da nova concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, Arantxa Tomé Martínez. Arantxa, ten aí o xuramento, non? Xuro desempeñar fielmente as obrigas inherentes ao cargo de concelleira do Concello de Cangas, con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben, pois temos unha nova compañeira de corporación. Damoslle a benvida en nome de todas e de todos. Moi ben. Pasamos entón ao segundo punto da orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 31 de xullo de 2025. Se non hai nada que engadir, directamente pasamos á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Perdón? Dis por o... Que non pode votar... Que? Bueno, non pode votar, non? Que a abstención dela, supoño. Vale. Bueno. 19. Bueno, entonces pasamos, recolleches, pasamos ao segundo punto, terceiro punto da orde do día, que é a proposta da Concelleira de Facenda da aprobación da conta xeral do Concello de Cangas correspondente ao exercicio económico 2024. Moi boa tarde a todas e todos. Hoxe traemos, como a todos os anos, a este pleno a conta xeral, esta vez do ano 2024, despois de estar un mes en exposición pública para a revisión de todas as persoas interesadas. Ao non recibir a alegación, procedemos á súa aprobación definitiva ou non por este pleno.
A conta xeral é o mecanismo que pon de manifesto a xestión realizada nos aspectos económico, financiero, patrimonial e orzamentario. É o instrumento que permite tanto a corporación como aos veciños, como os administrados e cidadáns en xeral, coñecer as actuacións que se realizaron durante o exercicio orzamentario, é dicir, durante todo o 2024, permitindo controlar o uso e destino que se deu a todos os fondos públicos da administración local. En definitiva, é o mecanismo de control por natureza e a aprobación desta conta xeral é un acto esencial para a posterior revisión desta polos órganos de control externo. Aclarar e dicir que cumplimos coa estabilidade orzamentaria e co pago medio a proveedores e, ademais, que estamos traballando xa no camiño de cumprir todas as recomendacións do informe de control interno. As máis inmediatas, reforzar o Departamento de Contratación ou un calendario real de aprobación da RPT que xa está en mans de todo o persoal, despois do traballo feito. Así que, nada máis, grazas. Ben, abrimos a primeira quenda de intervencións. Señora Portas. Turno para o Partido Popular. Boas tardes a todas e a todos. A conta xeral do 2024, pois, como dixo, reflexa a labor económica e financeira que se fixo durante ese ano. E pon de manifesto o denunciado polo Partido Popular de Cangas no mes de xullo de 2024, cando se levou a pleno o orzamento municipal. Un orzamento que aumentaba en 3,5 millóns de euros respecto ao anterior, coa intención, por un lado, de pagar as facturas de 2023, como así expresaron, que non foron quenda a aboar, e, por outro lado, para poder gastarse en control e así permanecer unido ao goberno. Que cada concellería gaste o que lle dé a gana e todos contentos. Se nos presenta a conta anual de 2024 cunha perda orzamentaria de 1,5 millón de euros, é dicir, que gastaron máis de 1,5 millón de euros dos que ingresaron. En concreto, tiveron ingresos por importe de 19 millóns de euros e se comprometeron en gastos por máis de 20,4 millóns de euros. No ano 2023 o resultado orzamentario fora positivo por un importe de 4,8 millóns de euros. E no 2024 o resultado é negativo. Para isto querían un novo orzamento para gastar por encima das súas posibilidades, porque é o que sucedeu. Entramos no capítulo 2 de gasto, destinado aos gastos corrente, como xa dixemos no seu día, que subía o orzamento de 4,7 millóns, o prorrogado no 2020, a 7 millóns de euros. Só denunciamos no seu momento. Pero esa suba injustificable non entendíamos, porque xa que os servicios prestados eran os mesmos que en anos anteriores, pero máis grave é que aínda se gastou máis de 7 millóns de euros, en concreto 7.600.000 euros. O mellor exemplo de que a política económica deste goberno encabezado polo BNG deixou gastarse en control a todas as concellerías para estar todos contentos, polo que este despilfarro serve de pegamento a este goberno en minoría. Tamén denunciamos que existían partidas de ingresos infladas, e o goberno dixo que mentíamos, así de claro, pero a conta xeral danos a razón, e que mentía eran vostedes. No imposto de construcións ingresaron 150.000 euros menos do previsto en ingresos. No total de taxas se ingresaron 116.000 menos do esperado e nas multas de tráfico esperaban recadar 300.000 e recadaron 160.000 euros, a metade do presupostado. Outro exemplo máis do que non eran as cifras reais a que manexaban nese orzamento. Como resumen, decir que tanto as tasas como os precios públicos pois se ingresaron uns 600.000 euros do estimado. Entrando no informe de control interno elaborado pola intervención municipal, se volve a denunciar os mesmos defectos que no ano anterior. Existen servicios de contratación que debían ser renovados e non se fixo nada para solucionalo. Servicio de axuda no fogar, piscina municipal, limpeza da Praza de Bastos, entre outros. Pero onde máis é contundente este informe é na contratación menor, considerando que existe unha ausencia total de procedimento, atopando estes feitos a súa imaxe nos máis de 250 reparos suspensivos de gasto irregular, realizados pola intervención que a alcaldesa tivo que levantar para poder pagar. Conclusión, este goberno só quería ter un novo orzamento para gastar por encima das súas posibilidades. E
Por iso, temos un resultado negativo de 1,5 millón de euros, que dende facía anos non se daba. A consecuencia é non ter ningún control sobre o gasto, como se pode ver no aumento desorbitado do gasto corriente en 7,6 millóns de euros e nos máis de 250 reparos suspensivos por non gastar como a lei establece. Eu, sinceramente, non entendo nada. O sea, non entendo onde saíron as túas contas, non entendo que relación ten que ver co documento que se presenta. Despois, estamos falando da conta xeral, que a conta xeral fala do gasto real que se fixo no 2024, e estás falando todo o tempo do orzamento municipal, que o orzamento fais en base a unhas estimacións. É normal que non cuadre, porque a estimación que faz non é a mesma que despois gastas realmente. En unha casa podo decir, bueno, vou gastar 200 euros na luz. Bueno, dependerá da factura que me chegue da luz, entendo, que é realmente o que pasa aquí. Pero bueno, non pasa nada. Despois, non entendo ese cálculo de que gastamos por enriba das nosas posibilidades. Como pode ser que o informe de intervención diga que cumplimos coa estabilidade orzamentaria, que literalmente que o número de ingresos e de gastos está estable, e resulta que vostede di que non? Vou explicar perfectamente, é moi sinxelo. Gastamos aínda 500.000 euros menos da execución total do orzamento. Seguramente porque non tivemos tempo, non por falta de sitios onde metelos. Pero tivemos que facer unha devolución de 2 millóns de euros a Promalar. Esa non saiu do orzamento. Entón, non se poden mezclar as cousas. Creo que os datos hai que dalos un pouco con rigor, porque estamos falando de explicar a veciñanza unhas contas públicas que ademais están ao seu alcance, dicir, todo o mundo pode mirar o que estou dicindo. Entón, sinceramente, non entendo nada, vamos, da súa intervención. Así que animo a todo o mundo a que entre no BOP, busque a conta xeral do 2024 e realmente mire a realidade das contas, basicamente. Grazas. Abrimos unha segunda e última quenda de 3 minutos, se quere intervir. Señor Portas. Bueno, nós non vamos a entrar no informe existente dentro do expediente, porque xa a prensa se fixo eco del en todos os medios de comunicación e o acaban de explicar perfectamente. Entón, preferimos non entrar no informe, decir que incluso o informe fala de 16 millóns, cando resulta que foron 19, pero non vamos a entrar no fondo do informe. Nos o que sí que vamos a decir é que nos presentamos unhas emendas aos orzamentos, e sí que ten moito que ver os orzamentos municipais do ano 2024, que as emendas aprobadas forman parte do orzamento co cual son lei, que os cartos consignados nelas teñen un destino específico, que só se poden modificar mediante un acordo formal de modificación de crédito polo mesmo órgano que as aceptou, que ven sendo pleno, que eso non sucedeu, que o Goberno destinou eses cartos, e iso sí consta na conta xeral, a outras cousas que considerou oportunas, pero sin o trámite que para nós é preceptivo neste caso, que é unha modificación mediante o Pleno, co cual consideramos que esa modificación na conta xeral para nós é irregular, e que en todo caso está incumprindo os acordos plenarios e os destinos dos cartos nos orzamentos tal e cual se acordaron, e o reitero nun acordo plenario, que hai que recordar que iso é lei. Isto é unha cuestión para nós non menor, senón a clave do reparto deses cartos. Non vamos a entrar se son xustas ou non xustas como se repartiron, simplemente que se incumpliu a lei máis importante deste orzamento, incumplindo o acordo plenario e as emendas aprobadas con achegas da veciñanza, e que, en todo caso, a alternativa dos veciños sumándose a explicacións claras dos medios de comunicación respecto aos informes existentes dentro destas contas. Se ademais engadimos o incumplimento plenario das emendas, evidentemente vamos a votar en contra da conta xeral, porque é imposible que estemos de acordo. Hola, boa tarde a todos e a todas. Bueno, Victoria, me parece increíble que sexas tía que fala de incumplimentos de orzamentos cando no ano 2023, en Semana Santa, pagache 50.000 euros por un festival de terra, un acto privado, e creo que non o trouxeche ningún órgano competente, nin o Pleno, que eu seiba, ou estaba moi despistada nese caso. Entonces, bueno, que sexas ti precisamente a que diga iso, sorpréndeme.
Tamén me sorprende, Pío, que levades 2 anos dicindo que non traballamos e agora resulta que gastamos 1.700.000 euros de máis. De verdade, os estades simplemente dicindo ou contrariándovos a vos mesmos. Polo de agora, nada máis. Xiana, queres intervir agora? Sí, Pío, perdón. Sí. Ben, empezando polo final, por a señora Martínez, decirlle que gastar non significa traballar, e que gastar sin control é debido á falta de traballo e revisión, e buscar a mellor maneira e a eficacia no traballo. Ese é o problema de non traballar, é gastar sin control, é a consecuencia. Ese é o primeiro. O segundo, a señora Abal, decirlle que un dos documentos principales da conta xeral é a liquidación do orzamento do ano anterior. Se vostede non está informada, pois revise. E na liquidación de orzamentos é donde aparece esa documentación. Na conta xeral tamén un dos elementos principales e variables principales é o resultado orzamentario, que dice o que se ingresou e o que se gastou en todo o ano. Un número global. E iso dillo a conta xeral. Vostedes gastaron 20.400.000 euros e ingresaron 19 millóns. É dicir, tuveron unha pérdida, gastaron 1 millón de euros máis dos que ingresaron. Dígame vostede se iso non di a conta xeral. Ese é o que está dicindo a conta xeral. E para rematar, insistir, atrévese a dicir que xa se solucionou todo o tema de control interno. Eu creo que cada ano os informes de intervención en canto a conta xeral son máis demoledores. Seguimos tendo unha contratación irregular, que xa non existe, perdón, estou metendo, non existe contratación coa piscina municipal. E isto non leva avisado este ano, xa avisou ano anterior, o anterior e o anterior. Estamos falando de outros servicios, a axuda no fogar, cantos anos levamos, e a día de hoxe ainda non se iniciou a licitación. Estamos á espera de colgar a documentación. Hoxe non estaba colgada a licitación na páxina do Concello, no perfil do contratante. É dicir, seguimos nos grandes contratos actuando de forma irregular, pero o que é máis grave é que os pequenos contratos non levan ningún control. Hai centos de facturas sin pasar a aprobación do crédito anterior ao gasto. E iso está reflexado nos 250 reparos suspensivos. Ese é un incumplimento total da norma orzamentaria e na conta xeral, e así se contempla. Non sei que conta xeral leu vostede, pero volvo a repetir, vostedes gastaron 1 millón de euros máis dos que ingresaron. Esa é a realidade. E viñamos de varios anos de ingresar máis do que se gastaba. Gastaron por encima das súas posibilidades, sí, e volvo a repetir, podían gastar 19 millóns de euros e gastaron 20.400.000. E a maiores, o remanente de tesorería que viña de máis de 4 millóns baixaron a 3 millóns de euros este ano. É dicir, todas as cifras van hacia baixo no 2024. E iso que querían un novo orzamento. Para isto? No. Para isto non ten verdade. E encima, a situación en que está o pobo. É dicir, e para rematar, estando o pobo como está abandonado cos múltiples deficiencias, se pregunta e onde narices se gastaron máis de 20 millóns de euros por parte do goberno de Cangas? Donde? Explíquelle vostede ás veciñas e aos veciños de Cangas. Donde se gastou? Esa é a realidade. E querenos decir que temos que apoiar este documento? Non, por nada do mundo. Porque reflexa a incapacidade de xestión do goberno de Cangas. Ben, pecha a propoñente. Sí que teño que darlle dereito por alusións. Todo o tempo que alguén fale ben. Eso é unha decisión túa. No, creo que dio o regulamento. Que por alusións pode darse unha segunda intervención. Vostede xa tuvo tempo de intervir. Sí. O que pregunto é, cando Sagri aludiu, vostede xa non volveu a ter claro, era o segundo tempo. Veña, sexa breve, por favor.
Ben, estamos falando de 20 millóns gastados, señora concelleira do PSOE. Xa sei que esta semana, por algún motivo, soñou comigo, pero non o tome así, home. Podemos tomar un café. Vámoslo deixar ben claro. Na partida orzamentaria do ano 20 conxelada existía unha partida en alcaldía dedicada a eventos culturais que se adicou o primer ano co anterior alcalde á ópera de María Soliño e no seguinte ano non se utilizou para eso, se pagaron gastos e no tercer ano si se fixo un festival. E non son 50.000, pero reitero, 20 millóns ten que justificar vostede. Non sei que problema ten comigo, pero creo que está... e lle recordo, informe administrativo, informe de intervención, informe de fiscalización dentro do expediente e informe xurídico. Me gustaría ver noutros expedientes todos eses informes. Ben, grazas. Pecha agora a propoñente. E pois entón a min tamén me gustaría mirar onde está o informe nas facturas que se pagaban a un periodista que tiña na rede subía cousas. Non vou a decir nin que eran noticias. A min ese expediente sí que me gustaría miralo. Despois, a verdade é que me estrana que despois de ser alcaldesa deste concello non saiba ou diga tan abertamente ou fale dese informe de intervención, cando ese informe ha ido lle razón a Pío que leva sendo igual anos e anos e anos e anos. E non, digolle o concelleiro do Partido Popular que eu non afirmei en ningún momento que se cumplía con todo o que dicía as recomendacións. Todo o contrario, dixen que estábamos no camiño de traballando para chegar a ese punto. Volvo a repetir para a tranquilidade da veciñanza, o normal, cando hai cartos e temos un novo orzamento, é gastar os cartos que están no orzamento, porque evidentemente, mirade como está Cangas, hai que gastar os cartos. Agora, tamén me gustaría aclarar que este orzamento 2024 aprobouse en outubro. En outubro, vostede e todo o mundo sabe que en 2 meses non se fai un plan de dinamización do turismo, non se fai un plan de dinamización do comercio, non se fai ningunha licitación e absolutamente nada. Entón tamén é xogar un pouco a confundir. E nada máis, simplemente que están aí as contas, están aí os datos, están os informes de intervención. Evidentemente, se houvese un problema de estabilidade orzamentaria, se gastáramos por encima as nosas posibilidades, habería informes dicindo iso, e nada máis. Grazas. Ben, pechadas as quendas, pasamos á votación da conta xeral. Votos en contra. Abstencións e votos a favor. 10 a favor. 10 hai que facer unha segunda votación. Ben. Votos en contra. Abstencións e votos a favor. 10 queda aprobado polo voto de calidade a alcaldesa. Ben, pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é a proposta de aprobación do proxecto de renovación do colector de saneamento na Alameda de Aldán. Do paso ao propoñente. Bueno, como todos sabemos, é para a realización da obra de renovación do colector do saneamento na Alameda de Aldán, no que se contemple a renovación do tramo do colector de formigón de 300 milímetros que cruza baixo a Alameda de Aldán, debido a que o colector actual presenta filtracións nas xuntas e ten conexións de pluviais, o que incrementa o caudal que chega ao bombeo sito nas inmediacións. Informado favorablemente o anteproxecto polos Servizos Técnicos Municipal en data 21 de xullo de 2025 e solicitando os informes sectoriais preceptivos. O que vimos traendo é aprobar o proxecto de renovación do colector de saneamento na Alameda de Aldán, elaborado por unha empresa cun orzamento de execución material incluindo un 13% de gastos xerais e un 6% de beneficio industrial e o 21% de IBE, que fan un total de 27.012 céntimos. 20.070,12 céntimos. E segundo, solicitar a UTE Gestión Cangas a execución inmediata das obras, pero quero aclarar que sempre é cando chegue os informes sectoriais. Polo de agora nada máis. Moi ben, pois abrimos a primeira quenda. Señora Prieto, señora Portas. Eu simplemente quero facer unhas preguntas para que se nos aclare. Ben, na memoria que se presenta, dá como xustificación para a realización desta obra, e o vou ler textualmente,
Conexión, o sea, a existencia unha conexión que non se atopa identificada entre o colector do saneamento e o de pluviais, o que provoca a entrada de moitas augas pluviais e contribuía a unha sobrecarga hidráulica. Pero que o proxecto non fala de separativas nin de nada parecido de pluviais. É dicir, se vai poñer un colector no mesmo sitio onde estaba o outro exactamente igual, a excepción de que un é de formigón, evidentemente, e filtra pluviais, e o outro vai ser de PVC, pero non indica nada. Entón, me gustaría que se nos explicara por que se justifica eso cando resulta que despois non se fai separativa. Tamén, no punto terceiro da mesma memoria, indica algo que a mí me chama bastante a atención, que o terceiro paso vai ser destapar para continuar coa inspección do colector e determinar a orixe do estanque do entronque detectado. É dicir, non saben onde está o entronque, nin que supón eso, nin si leva auga, si leva o que sexa. É dicir, ou é tal como o pon aquí, nos gustaría que non lo aclaren, non? Ben recoñecendo na memoria que falamos dunha obra de mantemento encuberta, co cal o ideal que se chamaría un mantemento colectivo, o deterioro do colector, porque xa digo que non incrementa a rede, non hai separativa, cando di que se justifica a obra por esa separativa, din que van a abrir para investigar, o sea, que non van a abrir para resolver, e incluso nas obras que se inclúen, nin sequera fala dos 60 metros de colector. Eso non fala absolutamente nada, de instalación dun tubo, cando, en cambio, sí que describe despois o levantamento de terra, os pozos que se van facer, pero non fai ni mención. Entón, me gustaría que nos explicaran un pouco o tema da memoria. Seguinte turno, pode... Sí. Hola, boa noite a todos e a todas. Eu non pretendía entrar en moitas cuestións técnicas e limitar a miña intervención á necesidade evidente de actuar nese punto da rede de saneamento do Concello. Todos coñecemos o que sucede aí e como se producen filtracións que acaban na escollera do río, precisamente provocadas por esas filtracións de pluviais, pero intentarei respostar por lo menos a algunhas das cuestións que plantexou a concelleira alternativa. En concreto, as tuberías actuais, que vostede sabe que son de cemento, teñen moitísimos anos, e non só fallan as xuntas, sino tamén hai algunhas roturas. Aí xa se producen filtracións e son coñecidas esa parte das filtracións de onde proveñen. Ademais, se coñece tamén que, cando suba a marea, tal como está neste momento a instalación, incluso se producen infiltracións de auga do mar. Despois, efectivamente, hai outra parte que, mediante as cámaras que se utilizaron para analizar as tuberías, non se puderon identificar exactamente a orixe de outras infiltracións. Esta actuación vai permitir solucionar as que comentei e poñer xa en claro cal son estas outras. É posible que sexa necesario facer algunha outra intervención máis pequena. Podo indicarlle as sospeitas, que seguramente sexan correctas, pero que non podemos, digamos, demostrar, e, bueno, no pleno non sei se sería o máis adecuado decirlo, pero hai infiltracións as que non coñecemos exactamente a súa origen, que proveñen da estrada, que limita con esa alameda de Aldán. Nese caso, só hai dúas opcións: o como se recollen as pluvias desa estrada e como se conectan, ou que algunha vivenda do outro lado da estrada, digamos que teña algunha conexión que non debería. Pensamos que son as conexións das pluviais de recollida de pluviais da estrada, co cal esta solución evitará as outras infiltracións con seguridade, evitará a saída pola escollera e nos permitirá ver se é necesario redirixir esa entrada desde a estrada. En principio, son as aclaracións que podo dar por agora, porque son as que técnicamente son posible dar. Gracias. Turno para o Partido Popular.
Ben, boas tardes a todos e a todas. E, bueno, en primeiro lugar, direi que o verdadeiro respeto sempre se ve no cuidado co que facemos as cousas, non? E que ese cuidado é o que falta hoxe aquí, pois precisamente coa causa palestina, non? A bandeira está do revés, entonces os pequenos detalles amosan o verdadeiro respeto. Entón, eu pediría que o primeiro que temos que facer é poñer a dereita, porque me parece que sería aí un símbolo de respeto. Iso o primeiro, sí. Ben, repito as boas tardes a todos e a todas. E, en primeiro lugar, quero decir, ¿no?, que toda esta preparación previa para este punto, ¿no?, por parte de algún membro deste goberno espallando mentiras, porque foron mentiras, sobre a postura do noso grupo municipal con respecto a isto, bueno, pois nos parece que amosa, pois precisamente, ¿no?, un xeito de facer política moi marrullero. Titulares toda esta semana, ¿no?, como se fosen, bueno, para desviar a atención, supoño que do punto do tasazo da basura, ¿no? Pero o PP exige al Gobierno, vou ler textualmente, el PP exige al Gobierno un informe para aprobar el cambio del colector en Aldán. El primer partido de la oposición quiere asegurarse de que es una obra de inversión, no de mantenimiento como ya hizo en el Espíritu Santo. La alcaldesa toma nota y el PSOE sorprendido por la postura de los populares en la comisión. Ben, nos nas comisións a postura sempre a mesma, sempre decimos en pleno. Entonces, bueno, a sorpresa non sei por que ven, ou porque o que se sorprende nunca vai ás comisións, ou porque quere realmente embarrar. O que pedimos na comisión é o que tiña que estar xa no expediente do que íbamos a tratar. Entonces, non é nada novo nin nada extraño. Aprobamos varias mocións pedindo perfectamente que se separase todas as obras, tanto as inversións como as de mantenimento, porque nos parece que é o que temos que facer, temos que velar porque os cartos, cando se gasten, sexan realmente obras de inversión e non un mantenimento. Din vostedes aquí que está moi claro que bueno, di o informe que despois de pedilo, ¿no?, nos que somos o demo, unha vez conocido el contenido del informe solicitado por el Partido Popular, hay que saber si lo considera lo suficientemente satisfactorio para aprobar en el pleno de hoy el proyecto y la inversión. En principio, había condicionado su voto al informe técnico. Isto tamén é outra mentira. Non condicionamos nada. Pedimos o que tiña que estar no expediente. E pedimos o que vostedes tiñan que traer xa no expediente. Forma parte do traballo do Goberno que todos os expedientes veñan completos. E como non veñen, pois o temos que pedilo. E iso é control ao Goberno, que é o que hai que facer. Sobre todo, cando se incumple de forma sistemática a normativa, a lei, se está incumplindo sempre, e este é un caso máis, porque nós non temos ningunha proba ata que aparece ese informe dun técnico municipal. Home, tal e como vostedes din, ou como di a prensa, en teoría informada polo Goberno, por culpa do PP que teñen que facer ese informe. Non, forma parte do seu traballo, e o informe tiña que estar dentro do primeiro momento. Eso é traballar e iso é gobernar. Nós sempre pedimos o informe técnico municipal e o motivo é que a súa intervención lles recorda cada mes, cando fala de contratos sen cumprir co procedimento, cando di que faltan informes, o interventor aquí presente sempre llo recorda todos os meses en todos os reparos. Eso é o que pedimos. A ver se por unha vez
deixamos de ter que recordar a este goberno que faltan os informes. O igual que faltan case sempre que non existen 3 ofertas en calquera orzamento que se presenta, en calquera contrato. Así que nós que creemos que hai que velar por cada euro dos cangueses e das canguesas e pensamos que cando unha empresa adxudicataria fai ela mesma os informes, pon os precios e executa, home, pois a obra pode ter o precio que eles queiran. Aquí pon 27.000 e pico euros, como podía por 40.000. Se un informe dun técnico que avale que eses son os precios do mercado, non se pode aprobar. Entón, o que pedimos é o que tiña que estar. Non pedimos nada raro. E é o que pedimos sempre, sempre. Así que, bueno, tampouco entendemos a sorpresa e tampouco entendemos todos estes titulares repetitivos sobre o citado informe. Era algo normal, algo de procedimento e algo que pedimos sempre. Repito, nos vemos obligados a pedilo porque nunca o incorporan. Nos estamos un pouco fartos de todos estes titulares e trampas. Nos estamos fartos de que nos chamen colectivos dicíndonos que como votamos en contra nunha comisión informativa, cousa que era mentira, non era certa. Entón, bueno, para aclarar todo isto, quisen usar agora o meu turno de palabra. Nin votamos en contra, nin pedimos nada que non tuvera que estar no informe. No segundo turno de palabra tamén explicarei as nosas dúbidas con esta memoria tan pouco clarificadora. Unha memoria na que se di que se vai aperturar unha zansa para ver o que hai e que, sen embargo, xa ten un precio fixado de 27.000 e pico euros. Me pregunto, pero igual é a miña ignorancia, como pode saber alguén o que vai costar algo se non sabe o que hai dentro. Nada máis. Remata a propoñente. Abrimos entón un segundo turno de palabra. Bueno, o concelleiro intentou aí explicarme un pouco o tema e en vez de aclararnos claro, pois eu creo que ainda nos quedou máis claro oscuro, non? Porque sí que é verdade que a nosos colectivos tamén nos chamaron, porque, claro, se o PP iba a votar en contra, a que decide é a que lles fala, e entón eso era preocupante. Sorprendente para mí, porque a verdade que lle dixen é complicado decidir algo cando resulta que non temos moita información, non? Ben, os colectivos me chaman dicindo que esta é unha obra necesaria para que non existan os verquidos no río Orsás, como se pode ver, non é real, non existe. Resolver o problema do Orsás non é certo, o gran problema é o pozo que existe pegado ao cauce do río, cousa que non se toca en absoluto. Nos volve a chamar a atención de que non, porque así se fai separativa de pluviais e non vai tanta cantidade de auga a ese pozo. Non, volvo a reiterar, o preguntei antes, tampouco se me respostou, pero non existe separativa de pluviais. Tamén se recoñece na memoria que necesitan abrir para ver o que hai, porque non saben o que hai. Ben, eu lle podo decir que debaixo ao lado do carón do Centro de Saúde de Aldán hai un túnel que dou moitos problemas por culpa de unha fuga dun pozo negro que existente no propio Centro de Saúde e puidemos comprobar que na beira esquerda dese túnel que é paralelo á beira rúa hacia a carretera hai diferentes aperturas que antiguamente valían pois eso, para a recollida de pluviais, pero tamén se detecta que os restos que existen pois certamente son de recollidas de saneamento mal realizadas, posiblemente pois de algunhas vivendas da parte de arriba desa zona. Ben, cando se quixo facer o tinte para comprobar se realmente cal podría ser o tubo que non estaba conectado, non conseguimos ter esa sorte de que toda a veciñanza nos aceptase que entráramos nas súas vivendas a facer o tintado do saneamento. Co cual se supón que non existe un problema en 60 metros, sino que existe un problema moitísimo máis amplo e con moitas máis complicacións do que supón este tramo. Evidentemente, e vou deixar claro, a Alternativa vai apoiar este proxecto, non, se vai abster neste proxecto para que saia, porque sabemos que vai sair todas, pero queremos deixalo claro, porque na memoria se minte, é dicir, temos un problema de pluviais, pero que non se resolve, non se indica claramente que se vai abrir para ver o que pasa, non para resolver un problema. Se traslada aos colectivos que para librar de contaminación o río Orsas, cando está detectadas 3 problemas concretos no río Orsas, tanto no marxe dereito como na marxe esquerda, non se actúa ningún dos 3, verquidos,
e, ademais, a explicación que me dá o concelleiro, pois, evidentemente, non nos explica o que hai. Esta vez, por discordancia con outras obras que se trouxo aquí, con outra obra que se trouxo aquí, que foi a do Espírito Santo, sí que podo estar de acordo con que facer este proxecto poida ter o valor que consta nela, pero reitero, isto non é unha obra de inversión, esta é unha obra de mantemento, unha obra que con diferentes cámaras e traballos tiña que a UTE facelo a cargo da súa responsabilidade, clarísimamente, porque o pon claro aquí que é para abrir, para ver, e en todo caso aproveitar para cambiar os tubos. Reitero, está claro que é un mantemento dun colectivo por deterioro, e que o pon a memoria clarísimamente, e non para resolver un problema de pluviais. E o reitero, para aqueles que non o saiban, non existe separativa, co cual non se van separar as pluviais das fecais, que é o que di a propia memoria que xustifica este proxecto. Entón, non nos absteremos porque consideramos que calquer obra que sexa é necesaria, porque ademais se vai a manipular o noso voto claro e transparentemente, pero que non dá o resultado que se trasladou aos colectivos da zona. Non busca esa solución. A memoria en ningún lado. O proxecto sí busca esa solución. Outra cousa é se consideramos que con esta actuación únicamente podemos obter a solución do 100% do problema. Pensamos que, como indiquei antes, non o 100%, pero prácticamente a totalidade. E, sobre todo, as filtracións que salen de eso que se vai sustituir cara ao río Orsas pola escollera. En calquera caso, vou aproveitar esta segunda intervención para aclarar creo que é unha confusión da portavoz, neste caso do Partido Popular, sobre o orzamento e se hai ou non tres orzamentos. Quero dicir, isto aínda non foi licitado. Isto se trae aquí a aprobación pendente dos informes sectoriais. Entón, na licitación pode incluso facerse por menos diñeiro. Por certo, isto para... Perdón, é o plan de inversión, sí, pero isto despois sale, teñen que licitar. Claro, pero teñen que licitar. Quero dicir, como contrata, pero non ten por que ser por esta cantidad. Disculpen, aquí foi un error meu. Moi ben. En calquera caso, entonces, pasando do tema do custe, a aclarar simplemente que posteriormente, si é necesario, gracias á apertura, se resolve cal é en concreto a outra infiltración, pois se actuará en consecuencia. E esa que nomeou vostede do centro de saúde, esa, en principio, foi resolta xa anteriormente. Nunha intervención bastante aparatosa, na que a Xunta de Galicia, neste caso a Consellería de Sanidade, negaba que fora un problema provocado desde o centro de saúde, pero que se demostrou que sí que era. Entón, donde se actúa agora é no outro lado. Ese lado do centro de saúde, en principio, foi solucionado. Só queda o tema da separativo de pluviais e das infiltracións. Neste momento se solucionan as infiltracións con este proxecto, e ese separativo de pluviais hai que ver de onde procede, como indiquei antes. Pero é necesario abrir para averiguar. Gracias. Ben, a ver, señor Iglesias, eu, despois desta intervención súa, de verdad, que teño claro que non sabe nin o que trae aquí. E agora llevo a aclarar que cando falei de todos os reparos de intervención, puxen dous exemplos. Un era este e outro que nas obras non aparecen os orzamentos, no que en esta non apareceran. Esta, señor Iglesias, a vai executar a mesma empresa que é a concesionaria que fixo o informe, que fixo o orzamento e que vai a traballar. Vale? Por eso se pide un informe independiente, señor Iglesias, e así funciona.
Unha vez aclarado isto ao concelleiro da área, cousa que me preocupa é bastante, direi que nos queda aínda máis claro que non teñen nin idea de que é o que van a facer. Traen aquí esta obra, esta memoria, que estou segura que nin a leeron, despois de todas as explicacións que deron, nin sequera a leeron, e agora explican aquí que si o centro de saúde, que si non, bueno, que vamos a abrir a ver que nos topamos, non? Aparece un informe, non? No que se fala dunha separata, e vostedes din que non. Na memoria non se fala dela. Na memoria non se fala desa separata. Entón, que vamos facer? O que di o informe do arquitecto ou vamos facer o que pon a memoria? É que isto é todo unha incógnita, señor Iglesias. E este é un reflexo do que vostedes fan cada día, do seu goberno. Traen aquí este punto e non saben o que traen. Entón, bueno, realmente, nós o que vamos a votar é o que votamos sempre. E digo sempre para que vostedes, xa que teñen tempo, consulten todas as actas de plenarias ou de comisións e vexan o que votamos. Sempre que se trae unha obra da UTE, aunque sempre pedimos que o que vaya a inversión sexa realmente unha inversión e vostedes nunca xa máis nos confirman que é así, e seguimos sen ter esa confirmación, nunca nos la confirman, porque a vostedes lles dá igual, os cartos veñen dos bolsillos de cada un de nós. Aquí non nacen. Entón, o único que pedimos é eso. E eso non nos lo poden aclarar, porque non saben nin o que van a facer. Consulten vostedes as actas. Sempre votamos a favor das obras da UTE. Sempre votamos a favor. E de paso que as consulten, repártannas para os seus colaboradores, para que non teñan que andar a chamarnos, a preguntarnos como votamos en contra disto. Nada máis. Pecha propoñente. Bueno, decir que isto é algo que é necesario para arranxar certas cousas que temos na Alameda de Aldán e que, bueno, co informe tal e como se pediu do arquitecto municipal así o di, que hai que cambiala e que non é unha reparación nin falta de mantenimento. E, bueno, o único que queremos é que pouco a pouco se vayan arranxando os problemas. Por lo de agora, nada máis. Ben, pasamos á votación. Como en principio parece que este punto esta proposta vai sair adiante, quero manifestar a miña satisfacción, incluso que só se corrixira un 10% das verteduras que se producen, sería algo positivo. E o digo abertamente, o gallá que poderán ser un día sexan o 100%, pero cada mellora que se faga, cada paso que se dá, por pequeno que sexa, ten que ser recoñecido e é algo para o ben do pobo, de todos e de todas, porque os impostos son de todos e de todas os bandos. Entón, isto se trae coa mellor das intencións para curar un problema do que todos somos conscientes e que ven reiteradamente, por desgraza, a as nosas sesións plenarias. Pasamos á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por 19 a pror e unha abstención. Supoño que vos abstedes, que? Vale, non... Ai, vale, perdón, porque estaba mirando para lá, non vos vin a vos. Ben, xa me extrañou. Bueno, moitas grazas. Seguinte punto da orde do día, o punto 5º é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre becas a deportistas cangueses. Doulle paso ao propoñente. Boas tardes, noite xa. Bueno, vou a ler o que a exposición de motivos desta moción. Creo que ben clara quedou, pero, bueno, para que o resto dos veciños e veciñas de Cangas poidan escoitala, non?
O Concello de Cangas conta cun tecido deportivo de gran riqueza e tradición, sendo berce de deportistas que ano tras ano destacan en diferentes disciplinas, tanto a nivel autonómico como a nivel nacional e internacional. No presente ano 2025, deportistas cangueses teñen acadado resultados de enorme relevancia, que sitúan o nome de Cangas no mapa deportivo internacional. Pablo Graña Alonso, campeón de Europa e subcampeón do mundo en piragüismo C1 de 200 metros. Rodrigo Germade, medalla de bronce no Mundial de Piragüismo K4 de 500 metros. Lindia Pousa, campeona do mundo sub-17 na clase windsurf Tecno 293. Estes tres logros non son froito da casualidade, senón dun esforzo personal e familiar enorme, acompañado dun compromiso deportivo e dunha entrega que merece o recoñecemento real do Concello. Porén, a realidade é que moitas veces estes deportistas reciben só un acto fotográfico ou un recoñecemento simbólico por parte do Goberno municipal, BNG, PSOE e EU, Izquierda Unida, sin que isto se traduza en apoios económicos ou materiais que lles permitan continuar coa súa trayectoria deportiva en condicións dignas. Se Cangas quere consolidarse como referente deportivo e apoiar de verdade a súa mocidade, é imprescindible que o recoñecemento público se acompañe dun compromiso orzamentario estable. Por todo isto, o exposto, traemos ao pleno as seguintes propostas de acordo. Primeiro, incorporar nos orzamentos municipais do exercicio 2026 unha partida económica específica e real destinada a apoiar deportistas locales que no último ano obtiveran títulos ou medallas en campeonatos nacionais e internacionais. Segundo, definir a través do Servicio Municipal de Deportes e coa participación das entidades deportivas locais as bases reguladoras que establezan criterios obxectivos e transparentes para a concesión destas axudas, tendo en conta méritos deportivos, proxección internacional e situación económica. Terceiro, establecer un programa anual de apoio á excelencia deportiva de Cangas, que inclúa tanto axudas directas como campañas de visibilización, co fin de consolidar a imaxe de Cangas como concello de referencia no deporte galego. E cuarto, dar traslado deste acordo aos clubes deportivos do municipio, a Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia e os propios deportistas recoñecidos, como mostra do compromiso institucional do Concello. Polo de agora, nada máis. Ben, comezamos a primeira quenda. Señora Portas. Ben, nós temos unhas cuantas cuestións, unhas cuantas preguntas para esta moción, para o Partido Popular. Non vamos a entrar no fondo da moción, en todo caso, para que quede claro que nos parece unha proposta interesante, pero sí que, nos queda bastantes cousas que nos gustaría que nos aclarase o propoñente, que eu pensei que o faría na exposición, porque a moción non é moi longa, a verdade. Entón, no punto 1, di apoiar os deportistas locais que no último ano obtiveran títulos ou medallas en campeonatos nacionais ou internacionais. Por que eses e non outros? É a miña pregunta. Por que? Moito máis cando no punto 2, por iso nos consideramos que é contradictoria, moito máis cando no punto 2 o que vostede pide é definir a través do Servizo Municipal de Deportes coa participación de entidades deportivas as bases reguladoras que establezan os criterios obxectivos transparentes para a concesión destas axudas. Nos parece contradictorio o punto 1 con respecto do 2. Nós apoiamos o 2. Queremos que como se deben facer as cousas. Tamén nos gustaría que nos definira o que é para vostede excelencia deportiva. A verdad, me gustaría. Tamén nos chama a atención que os clubes en xeral, que son realmente os que consiguen a base para que certos deportistas cheguen á élite do deporte no noso concello, son unha ferramenta necesaria e imprescindible, solamente formen parte, digamos, para facer esas bases, non? Pero creo que ao mellor tamén teñen moito máis que decir. E xa, o que xa por último nos gustaría que nos aclarase, aquí exclusivamente nesta moción se piden os cartos ao Concello, pero pola contra se lle pide ao Concello que lle dé traslado á Secretaría Xeral para o Deporte. Perdón? Pida algo á Xunta entonces. Se non, a que ven darlle traslado á Xunta
da Secretaría. É dicir, para que sepa que lle vamos dar carta, non ten nin pés nin cabeza. Entón, ou lle exixamos tamén que participen, que tamén xa é hora, ben, con nós, pidámoslo en algún lado do acordo, ou se non, evidentemente, que se quite ese punto de dar traslado á Secretaría Xeral de Deporte da Xunta. Pero me gustaría que nos aclarase as dúbidas esas. Ben, seguinte intervención. Bueno, eu creo que Vitoria dixo ben claro, pero eu vou a empezar por o punto 4. O Deportivo Municipal. O Secretario Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia e os propios deportistas. A Xunta de Galicia, para que llevamos a dar? Si sempre, cando se pide algo para o deporte cangués, xa están as subvencións máis quedadas e finiquitadas. Para que queremos darlle conta á Secretaría Xeral para o Deporte cando o Concello de Cangas, coa pouca pasta que ten que financiar o balonmano con 100.000 euros porque a Xunta de Galicia dalle 60 e o Corujo 130. Eu non sei para que lle temos que dar explicacións. Explicacións tiñan que dar eles a nós. O programa anual de apoio á excelencia deportiva de Cangas. Que vamos a facer? Os grupos de deportistas, se son simpáticos, poñémonos en un, e se son antipáticos en outros. Isto non ten nin pés nin cabeza. Definir a través do Servicio Municipal de Deportes, coa participación das entidades deportivas locales, as bases reguladoras. As bases reguladoras é todo o que ten que facer, estáse xa facendo cos clubs e con quen se teñen que estar facendo. O que non se pode é vir con estas historias a mitad do partido. Incorporar nos orzamentos municipales do exercicio do ano 2026 unha partida económica específica destinada a apoiar os deportistas locais que no último ano obtuveran título ou medallas de campeóns nacionales ou internacionales. Espero que aquí ustedes asuman o compromiso cando se trae o presupuesto de 2026 votar a favor para facer costar para meter os cartos das becas. E para ahora nada máis. Bueno, a iniciativa de establecer un, digamos, marco consensuado cos clubes sobre os criterios de reparto de axudas é algo que, desde o BNG, creo que é positivo e que podemos apoiar. Discrepamos no uso principal que queren darlle vostedes, xa que preferiríamos apoiar económicamente a promoción do deporte de base e os clubes que se dedican a iso en concreto. As axudas a deportistas de élite corresponden, ao nos entender, a outras administracións. Sinalada, ademais, que dentro das posibilidades do Concello xa se teñen achegado axudas a deportistas individuais para, por exemplo, desplazamentos. Porque eses deportistas de élite tiñan dificultades para ir a determinados campeonatos. Dentro das poucas posibilidades de que dispón o Concello. Entón, como acabo de indicar, algunhas das ideas, principalmente a de consensuar determinados criterios, nos parecen positivas, pero o resto das cousas que se plantexan, digamos que entran bastante en conflito co que nos entendemos que debe ser a inversión no deporte municipal e donde deben centrarse os gastos e as inversións nese sentido. Por agora, nada máis. Bueno, escoitando as intervencións de cada un de vostedes, primeiro, creo que non se leeron a moción, por eso quísenla leer dende o principio. Creo que non se enteraron de casi nada, a igual que a anterior moción, pois creo que non sei se fanlle un resumen ou non teñen tempo leerla porque están ocupados noutros temas, non? Pero realmente non se enteraron. Aquí non estamos falando de axudas a clubes deportivas que, por sorte, o Partido Popular puso en marcha nos anos que estuvo gobernando con unha dotación económica a cada un dos clubes que vostedes arrastras mantiveron e non foron capaces de aumentar a cada un dos clubes, donde este ano, donde o ano pasado, no orzamento do ano pasado,
desenvolveron ou asignaron uns 100.000 euros, os mesmos que levamos asignádonos fai casi 16 anos. Estos son unha partida específica que no apartado, nos orzamentos deste ano, do 2024, repito, perdón, asignaron na partida 427.000 euros que di exactamente axudas a deportistas e eventos. A ver, escoitan así, non sei, pero bueno, eu creo que está claro. Estou falando de unha partida que gustaríame saber se é unha partida que teñen aí para quedar ben nos orzamentos ou realmente utilizalas. Aquí estamos pedindo unha partida, a proposta que estamos facendo son unhas axudas específicas a deportistas que creo que recordan vostedes como Pablo Graña, como Rodrigo Germade, Linda Pousa, e quero remontarme a Carlos Pérez, Teresa Portela, David Cal e outros deportistas que levan o nome de Cangas polo todo o mundo. E vostedes, o primeiro que lles ocurre é sacar unha foto de vez en cando chegan ao Concello, sacar a foto. Pero esa foto non sirve para os deportistas. O que sirven son axudas específicas, donde estes deportistas, por sorte para Cangas, levan o nome día a día e cada unha das súas competicións. Hai algúns deportistas que por as axudas que reciben, e señor Eugenio, creo que é consciente das axudas que están aportando tanto a Xunta de Galicia como a Diputación a esos deportistas, que se non fora por eles, solo por o Concello, os seus deportistas seguramente non estuveran practicando deporte, ningún deles nin vivían aquí seguramente. Moitos deles tuveron que marcharse fora para poder subsistir, porque a axuda do Concello é cero, efectivamente. Non teñen esa conciencia de que hai que esos deportistas temos que axudalos. E falar de deporte vostedes, que durante estes escasos casi 3 anos, que falta pouco, 2 anos e medio, a relación que teñen con deporte é nula. O desprecio que están facendo a todos os deportistas, xa non só a estos deportistas, que son poucos realmente, efectivamente, pero queríamos que foran máis, e se as axudas que temos son esas 27.000 euros, que non sabemos onde se destinaron esas axudas. Sí, seguramente se superamos, pero queremos que sexan vostedes quen expliquen, e se hai unha moción a posteriori, que a ver se explica onde están os cartos, se están repartidos equitativamente con os demais clubes deportivos. Señora Portas, quero decirlle que creo que tampouco entendeu moi ben a cuestión da moción. A moción é moi clara. Os orzamentos teñen unha partida específicas, pero non só é poñerla no papel, é que saquen as bases para que realmente se den a deportistas que o necesitan e que realmente cumplan con as condicións, non de forma arbitraria ou partidaria, que se den cartos a un e a outros non. Ten que ser a través dunhas bases que así se fagan. Ten que ir rematando, que está fora de tempo. Ahora nada máis. Vale, ben. Pois pasamos á segunda quenda de 3 minutos. Señora Portas. Ben, a señora Portas fixolle preguntas, porque ao mellor non o entendía, e vostede non contestou nin a primeira. Ben, entón, e ya seguro que a señora Portas non fará outra cousa, pero prepararse os plenos, sí, vale? E lín perfectamente a moción e a leo a alternativa dos veciños, ben? Eu non quería entrar aí, porque xa lle dixen desde o principio que non xa vamos a apoiar, pero a veces hai quen quere festa. Bueno, pois vamos a tela. A ver, é a Xunta de Galicia, vale? E o Consello Superior de Deportes no Goberno Central quen ten certamente a competencia de facer liñas exclusivamente para deportistas de élite, se vostede lle quere chamar así. Ben? Que ocorre? Que é certo. A alternativa vai apoiar a moción porque cree e sabe e é consciente, ben, que esas administracións non están facendo o seu papel e que, por desgracia, no noso pobo temos deportistas de élite de primeira e deportistas de élite de terceira, porque depende será de a quen lle voten. Ben, e sabemos que todos estamos pensando no mesmo, verdade? Pois o vamos a aclarar. E non iba a entrar aí, lín perfectamente a moción, vale? Segundo, terceiro, home, o que non vexo normal é que ni siquiera poña unha liña para dicirlle a Xunta, joder, ter un poquinho máis de cariño con Cangas e axudalos, porque presumides todos
Todos deses deportistas de élite. Cando se gaña unha medalla olímpica teñen que pasar justamente por todos os tablaos para quitarse a foto con todos os políticos. Pero mentras, alguén se acorda deles? Ninguén. As axudas que se lle dan son mínimas para moitos deles. Co cual, vai ter o apoio da alternativa. Pero eso non quere decir que a verdade e a realidade do que pon a moción sexa outra. Por iso lle preguntamos. Se vai haber unhas bases, non é vostede quen de poñer no acordo, nin que sexa un ano, nin que sexan campeonatos nacionais, nin que é a excelencia deportiva. O terá que determinar esas bases. Entón, o que nós lle pedimos é que se desfaga do punto 1 e que deixe o punto 2 como 1, porque o que se está pedindo é realizar unhas bases para iso. Terceiro, sí que lín todo. É máis, eu iba a recordar que no orzamento municipal se aprobou unha partida económica onde pon axudas a deportistas por 27.000 euros. Sei perfectamente da cuantía e da axuda que lle estamos falando. Se utilizou? No, eu comparto con vostedes, se lle vou dar a razón, non sei por que me ataca a min. O sea, certamente xa existía, non hai que pedir unha nova, simplemente que hai que pedir que se fagan as bases. Eu aí o comparto completamente, ben? E o que sí que non estamos por aceptar de ningunha das maneiras é o punto 4, se vostede non lle vai exixir nada á Xunta. É dicir, eu non teño por que comunicarlle á Xunta nada, se resulta que a Xunta ni siquiera lle pedimos co pé que sexa un poquiño máis cariñoso con nosos deportistas, que non o estamos pedindo para nós, o estamos pedindo para cada deportista. Iso que estou pedindo, que rectifique o punto 4 e que rectifique o punto 1. Un seguinte turno. Eu sigo dicindo o mismo porque estamos ensaimaos que este goberno non apoia. Este goberno sí apoia. Este goberno está tratando de mirar como se vai a solucionar un tema dunha persona discapacitada que está remando fora. Este goberno está buscando unha solución. O que pasa é que este goberno de deportes non sale no periódico anunciando a bombo e platillo que lle vai a comunicar a Xunta que lle vai a dar unha subvención a unha rapaza que ten unha deficiencia para que vai a regatear. Iso é o que non vai a facer deportes. Aquí faise, entrégase e punto. Eu, dixo José Luís, eu vou a votar a favor, pero facer un acto de contrición, de apoiar os orzamentos do 26, se des aí, traer os presupuestos que nosotros los apoyamos. Esa está, esa poñemos a cantidad que sea para os deportistas, para os nacionales, para os gallegos, para os de élite e gran élite. Nada máis. Creo que precisamente o problema é que todos os concelleiros e concelleiras desta bancada sí que leemos e entendemos o que se nos estaba propoñendo, neste caso. E por iso as nosas dúbidas, vamos a deixalo así, en dúbidas, van no sentido de que entendíamos que o que vostede pretendía era, en realidade, non darlle, ou darlle xa masticado directamente aos clubes como debían ser o reparto desas axudas, desnaturalizando completamente a súa participación. Entonces, xa o dixen na primeira intervención, o BNG está de acordo en establecer uns criterios marco para esas axudas no que participen os clubes. Pero, efectivamente, se xa lle decimos que cal vai ser as bases sobre as que se van decidir, para que participan? Para nada. E despois xa lle dixen tamén. Eu non entendo por que ten que ser o Concello quen se faga cargo de determinadas axudas para deportistas de élite. Non lle corresponde ao Concello. E aínda así, estamos dispostos a tratar este tema cos clubes que establezan cales son as bases para ese reparto e, na medida das nosas posibilidades, dar esas axudas. Pero, desde logo, aínda que vamos a votar a favor do que vostede está dicindo, aquí hai, como se lle indicou por todos os grupos desta bancada, incongruencias evidentes que esperamos podamos solucionar cando se leve adiante as propostas que vostede fixo. En concreto, a proposta número 2, que é a que evidentemente apoiamos. Gracias. Ben pecha o propoñente. Bueno, vou intentar explicar por partes, tomei algunha nota aquí para intentar explicar realmente o obxectivo da moción, que non é outra
que unha partida específica para deportistas con un nivel diferente ao que o resto dos clubes. Estamos falando de unhas axudas económicas a este tipo de deportistas que non son para nada excluyentes das outras axudas que poden levar os clubes como tal. E repito, así se está facendo no orzamento. Podrá gustarnos máis ou menos, pero hai unha partida específica que son de axudas ao club. Iso non o dubido, nin poño en dúbida todo iso, e creo que o 2024 xa se fixo efectivo. O que estamos falando son unhas becas específicas, señora Portas, que son complementarios, tanto o punto 1 como o punto 2. Son necesarios, porque o que estamos pedindo que se incorpore, aunque sei que no orzamento 2024 estivo, queremos que se siga mantendo e que sean reales, porque unha cousa é indicar o orzamento que hai eses cartos, 27.000, como dicen antes, e que sean reales, e que se manteñan os orzamentos. É simplemente manter unha partida, porque despois diremos que non hai partida específica para ese tipo de deportistas. Ese é o punto 1. O punto 2 é onde se definen esas bases. Está claro que as bases teñen que definirse entre todos os clubes, que son os que saben, os que coñecen directamente cales son, poden ser esas bases. E non son puntos que se podan sacar un e poñer outro, son puntos totalmente diferentes. Un para incorporalo e os dous para que os clubes sexan os que diseñen e nós despois aprobaremos esas bases. Non ten que ver un punto con outro. E o cuarto punto, señora Portas, repito, é un punto que temos que trasladar efectivamente, que seremos nós que a Xunta de Galicia e a Deputación solicítenlle esas axudas, que estou con vos, que igual podían ser máis, non o dubido, e seguramente axuden que nos comuniquemos a Xunta e Deputación, mira, o Concello de Cangas está dando esta axuda, cal é a vosa? E repito, sei que hai axudas por parte do Concello a ese tipo de deportistas. Eu quero aclarar esos puntos, se ten dúbida por que son o matiz desos 4 puntos. Señor Antón, o mismo, son axudas independentes para deportistas de alto nivel, son deportistas recoñecidos que, por sorte, levan o nome de Cangas, e podemos presumir deses deportistas, e podemos presumir por aí adiante que somos unha poboación de 27.000 habitantes onde máis deportistas olímpicos e a nivel internacional temos en toda Galicia. E o que estamos falando é de unha partida específica, non das axudas que levan os restos dos clubes. E despois o Concello, repito, o punto 4 é para que a Xunta sepa que o Concello de Cangas está facendo isto, se traslade a Xunta e se traslade aos clubes, e nada máis. Moi ben. Pois pasamos a votar este punto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda esta moción aprobada por unanimidade. Moi ben, pois vamos a punto 6 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a paralización da suba da taxa da recollida do lixo. Doulle paso a propoñente. Boas noites. Presentamos unha moción coa intención de reflexionar, ou facer reflexionar máis ben, os representantes desta corporación dentro da Xunta de Goberno da Mancomunidade. Xa que é oficial a vontade da Mancomunidade de Morrazo, presidida pola a nosa alcaldesa, a señora Araceli Gestido, de incrementar nun 100% o recibo de recollida de lixo para as vivendas. É dicir, pasar de 67,85 que veñen pagando hasta ahora a 126 euros a partir do ano que ven. Desde o Partido Popular de Cangas levan meses denunciando as intencións do goberno local de levar adiante esta proposta co pretexto de non ter actualizado esta taxa en moitos anos. A verdade é que é de chiste pretender duplicar o recibo cando temos o peor servicio en décadas, con recurrentes queixas da veciñanza, tanto do casco urbano como do rural. Eu creo que deberían reflexionar. Os populares que xa presentaron unha moción este ano por este tema reiteran non imos a ser cómplices deste roubo á veciñanza. Resulta que, en máis dunha década, non se deron conta da necesidade imperiosa de subir a taxa e pretenden que agora a veciñanza pague o precio por a súa nula xestión do servicio. Onde está a municipalización do servicio durante 7 anos despois do remate do contrato coa empresa que presta o servicio? O único que fixeron é encargar
informe tras informe, cos cartos da veciñanza, sen saber moi ben para qué. Que fixeron nestes anos para facer máis eficiente o servicio e aforrar cartos á veciñanza? A resposta é nada, porque non quixeron investir en todo este tempo. Non foi unha prioridade como acontece con tantas cousas. Agora temos un parque móvil deteriorado, contenedores insuficientes, rotos e en mal estado que non se limpia coa frecuencia debida. Un punto limpo que recibe centos de queixas porque non atende as demandas na súa totalidade. En definitiva, un servicio que non corresponde para nada coas necesidades actuais do pobo de Cangas. En realidade, quen coñece dabondo a veciñanza que sofre todos os días non inventa este grupo municipal. Este sablazo á veciñanza, un dos maiores da provincia, é o resultado do caos a que teñen sometido este servicio. Xa non poden botar balón fora cando levan máis dunha década ao frente da mancomunidade. Os nacionalistas alegan que esta medida é unha obrigación legal pola Lei 7/2022 de residuos e chans contaminados para unha economía circular. A norma establece unha taxa de reciclaxe dos residuos do 50% este ano e a mancomunidade, segundo os últimos datos feitos públicos, só recicla o 20%. É dicir, a súa preocupación pola aplicación da normativa estatal só se refire a facturar, a aumentar o recibo. Iron, que fixeron para mellorar estes números? Unha vez máis, nada. Unhas cifras que adiantan o pouco alcance que van ter as bonificacións por reciclase, as cales non poñen cifras. Son cantos de serea para tapar o tasazo moi difícil de justificar. Por todo o anterior, solicitamos os seguintes acordos a este pleno. O pleno do Concello de Cangas insta a Xunta de Goberno da Mancomunidade a retirada da proposta de ordenanza fiscal da recollida e tratamento e lixo acordada recentemente. O pleno do Concello de Cangas insta a Presidencia da Mancomunidade do Concellos do Morrazo a convocar unha xunta de voceiros dos distintos grupos municipales da Asamblea da Mancomunidade para elaborar unha nova proposta de ordenanza fiscal dende o consenso e a participación de todas e todos. Nada máis por agora. Ben, abrimos a primeira quenda de intervencións. Señora Prieto. Señora Portas. Ben, bueno, desde a Alternativa dos Veciños queremos decir á veciñanza que carecemos do borrador da ordenanza fiscal que se vai aplicar, que carecemos de ter acceso ao informe económico que determina cuánta cuota se debe pagar, porque sí ou porque non, que carecemos de acceso a que bonificacións ou non bonificacións se van a aplicar á veciñanza de Cangas, co cal se ten que limitar a vir a defender esta moción co que lê na prensa. O sentimos moito porque nos parece super pouco irresponsable. Non porque non tivera interés en solicitala, que cando se pediu unha copia, al menos para ter argumentación e poder contestar e posicionarnos con respecto a esa taxa, isto foi fai unha semá, o teño que deixar claro, se me traslada que nin a ordenanza está rematada, nin o informe económico está rematado, cando xa se fixo público a taxa a que se vai enfrentar a veciñanza. Ben? Partindo deses datos, a Alternativa dos Veciños ten claro que o sistema de recollida de reciclaxe e o tratamento dos residuos no noso concello lle falta moito camiño e non é económico. Eso podemos chegar a entendelo. Defendemos nun pleno do mes de marzo ou maio, non quero esquecerme ben a data, eu creo que foi marzo, nunha tamén moción do Partido Popular no que nós nunca apoiaremos unha política de incineración que é a que fai Sogama nese intre. Pero tampouco vamos defender que se aplique esta taxa aos nosos veciños e veciñas. E vamos deixar claro cos datos que temos sobre a mesa por que sí ou por que non. É certo que hai unha lei estatal que indica que, pero é certo que desa lei estatal se colleron cousas para aplicar a taxa, pero non se están levando a cabo outras. Ben, tamén é certo que o goberno autonómico da Xunta tampouco fixo os seus deberes. Poden ver o pleno de marzo onde o explicamos. Somos conscientes que hai que tomar decisións
Por eso estamos e apoyamos o punto 1 da moción do Partido Popular, donde deberíamos sentarnos co borrador sobre a mesa para decidir se existirían alternativas ou non. Como deste Concello, aínda sendo concelleira, non teño acceso a ninguna desa información, aínda que a pedín, tiven que recurrir a outros concellos para pedir a información do que eles iban facer. Ben? Vou falar de concellos de diferentes cores. Concello de Pontevedra, gobernado polo BNG, Concello de Pollo, gobernado polo Partido Popular, Concello de Vilaboa, gobernado polo PSOE, e Concello de Marín, gobernado polo Partido Popular, non van facer subida da taxa do lixo, aínda que se lle ten que aplicar exactamente a mesma lei que se nos aplica a nós. Cal é o método que eles tomaron como determinación? Por un lado, a lei o que permite un sistema de taxa progresiva, que é o que van facer eles, que eu, como non sei que se vai aplicar na nosa porque carezo dela, pois non podo dicir exactamente cal é, pero sí que de algún concello teño a copia e o que buscan é a forma de non discriminar. Tamén é certo que eles optaron a diferentes subvencións existentes neste último ano, por parte da Xunta, por parte do Miteco, por parte do IGAPE, que son órganos do Goberno Central, para intentar minimizar este impacto e conseguir líneas de subvencións que esta mancomunidade e que este Concello non solicitaron. Fora de que, evidentemente, tamén están con plans de reciclaxe que aquí sí que se comezaron, pero que hai que seguir incentivando e hai que seguir informando a veciñanza, porque é o que fai que non paguemos máis taxa. Aquí o truco de pagar menos é reciclar máis. E iso é o que pon claramente a lei, ben? E temos que ir paso a paso. E todo o mundo somos conscientes, ou debemos selo. E é certo que se queremos un servicio eficiente, tamén hai que pagalo. A alternativa non vai ser quen diga o contrario, ben? Pero consideramos que se chega tarde, mal e arrasto. E nós, como persoas que decidimos na Asamblea da Mancomunidade, como membros desta corporación, visto que non temos información ninguna alternativa, ni unha mesa de diálogo ao respecto, ni información sobre este tema, queremos comunicar ao Partido Popular que votaremos a favor, porque estamos totalmente de acordo coa moción, e o reiteramos, dada a información que temos neste momento. A alternativa sempre apostou por unha economía circular que en este momento non vemos reflexada na taxa que se nos pretende poñer ata que, ademais, vexamos, pois, toda a información a cual nos non tivemos acceso a día de hoxe. Segundo... Non vas a intervir? Sí, que claro. Seguinte intervención. Bueno, eu quería facerlle a Pío unhas observacións, porque dende o ano 2020 o Grupo Municipal do Partido Popular de Cangas ven denunciando a inacción de abandono dos gobernos da Mancomunidade do Concello de Morrazo. Esta denuncia basease que no ano 2018 rematou o contrato de concesión do servicio de recollida do lixo cunha prórroga de 2 anos. Finalizou o 2020. Eu creo que estás totalmente errado. O contrato terminou no 2021 e desde esa fecha a relación mercantil é unha prestación de prórroga forzada. A primeira prórroga realizouse en abril de 2018, tal como figura no expediente, por lo que hasta la fecha había contrato. Según su propia manifestación, parece entenderse que ustedes estarían ya tratando de que se realizase una licitación del servicio en 2015, incluso antes de que finalizase el contrato con la empresa que lo estaba realizando. Despois, din vostedes que por responsables señalar que desde o ano 2015 a Mancomunidade estuvo en mans de gobernos chamados de esquerda, en concreto 8 dos 10 anos. Eu solamente lle digo, no 2015, no 2019 e no 2023 hubo eleccións. E os veciños e veciñas deste pueblo puseron a quen puseron a gobernar e non o Partido Popular. Por ahora nada máis.
Seguinte intervención. Boa noite a todas e todos outra vez. A verdade é que sempre me fai bastante gracia que sexa o Partido Popular que veña a un pleno a falar do lixo, do tratamento do lixo, cando todos sabemos o que é Sogama. Pero, bueno, sempre intentan facerse defensores da veciñanza, cando realmente foron vostedes os que deseñaron este modelo completamente fracasado, que xa se está mirando a día de hoxe. E a verdadeira causa realmente do que sufrimos coa xestión do lixo está directamente venceñada ás vosas políticas, tanto aquí en Cangas como na Xunta como en Europa. Imos facer un pouco de memoria. No 2018 a Unión Europea, co Partido Popular votando a favor, modificou a Directiva de Residuos. Esta directiva, despois, a nivel estatal, pois decidiuse para aplicala, pois sacar un imposto á incineración. Evidentemente, se Europa di isto está mal, pois é o que hai que facer. Isto é unha especie de multa por facer o que non se debe facer. E tamén obrigou aos concellos a aprobar unha taxa que cubrise os custes reais do servizo. Animo a concelleira de Alternativa dos Veciños que espera ter información antes de decir cousas que realmente non son así. É dicir, non é opinable, aínda que haxa formas diferentes de facelo. De feito, chámame a atención que o PP de Ponteareas si entendera que tiña que facelo. De feito, subiu a 154,27 euros a taxa, cousa que en Cangas non é así. A verdade é que quen nos levou a esta situación foi o PP da Xunta, que durante máis dunha década incumpliu o Plan Estatal de Residuos e o Plan Galego de Residuos. En lugar de apostar por compostaxe, por recollida separada, como vostedes mesmos votan en Europa, apostaron por ampliar Sogama, apostaron por construir 12 plantas, por manter este modelo completamente antiecolóxico e obsoleto, e tamén por entregar contratos millonarios, como fan sempre, ainda que despois aquí falen moito de economía, a empresas como Copasa. E, bueno, o resultado final, este burato económico que agora pretenden tapar dando toda esta guerra a nivel local. Isto ten un impacto directo en Cangas. En apenas un ano e medio, o custo por tonelada que os concellos pagamos a Sogama pasou de 56 euros a 108. O Concello de Cangas neste momento está pagando 800.000 euros ao ano a Sogama. Estes cartos tamén saen dos petos da veciñanza, dende hai moitísimos anos, pero iso non lles molesta, claro. Tamén é a vosa responsabilidade que esa planta que hai agora mesmo na mancomunidade non funcione, porque os gobernos do BNG na mancomunidade decidiron crear unha planta cun proxecto pioneiro que ata Europa decidiu apoiar, pero, como sempre pasa, entrou a gobernar o Partido Popular e decidiu que era mellor pagarlle a Sogama. Así estamos como estamos. É evidente que necesitamos mellorar o servizo, pero con esta ordenanza poderemos renovar todos os contedores, os camións, os medios técnicos e a recollida do lixo e dar un salto tamén na calidade. Sen unha ordenanza que garanta o financiamento, nada disto vai a ser posible. Todos o sabemos, en cartos non se pode sacar o novo contrato. Nin contratos, nin municipalización. Pero, bueno, todos entendemos que o Partido Popular intente bloquear isto. Sempre intenta o mesmo, bloquear todo o que implique unha mellora para a veciñanza. Ademais, a Mancomunidade nos últimos anos puxéronse bastantes medidas en marcha a nivel de biorresiduos, a recollida porta a porta, o funcionamento do punto limpo, os contedores marróns ou os composteiros. E todo isto permite reducir a cantidad de residuos que van a Sogama. E a taxa así será. Cando se reduza a cantidad de residuos a Sogama, a taxa baixará. A proposta da Mancomunidade máis non é o taxazo discriminado, xa que hai múltiples bonificacións tanto sociais como ambientais a nivel de boas prácticas. É un sistema máis xusto que o que hai e reparte os custos. Ademais, simplemente lembrar que o 49% de Sogama, que debería ser unha empresa pública, está en mans de Naturgy, unha empresa privada que o Partido Popular leva anos beneficiando. Iso explica ben a súa prioridade, non a veciñanza, si o negocio, sigamos pagando a Sogama. En resumo, sodes bastante responsables desta situación e o que se fai dende a Mancomunidade é cumplir coa normativa, pero ademais abrir o camiño cara a un modelo mellor e un mellor servizo. Ata agora nada máis. Seguinte turno de palabra. Empezando polas palabras da señora Amal, sinalar
que a directiva da Unión Europea, como diben vostede, aprobouse, pero unha directiva orientatoria, non de obrigado cumprimento. O goberno español decidiu cumprila e ateñámonos as consecuencias. Obriga o que obriga. En segundo lugar, lembrarlle que Sogama é unha opción voluntaria para a Mancomunidade de Concellos do Morrazo. Voluntaria. Teñen outras opcións. Por exemplo, Nostián. Por exemplo, comarca do Barbanza, que falan tanto da compostaxe da comarca do Barbanza, en estes momentos a comarca do Barbanza está moito máis cara, ten un problema de tres vertedoiros totalmente agotados, que xa levou varias multas por daños medioambientais. Ese é a alternativa que queren vostedes. Ese é a de comarca do Barbanza, a que está no municipio de Lousame. Ese é a que queren vostedes, e non Sogama. E volvo a repetir, Sogama é voluntaria. Pero, bueno, parece que sirve como disculpa a incapacidade que teñen de xestionar as súas administracións. Decidimos en Sogama e as culpas para Sogama, que é o malo da película. Esa é a realidade. Vayan vostedes ao Barbanza e pidan sitio no Barbanza, ou vayan a Nostián e pidan sitio. Ou tanto que presumen de outras comunidades autónomas que levan outro tipo de xestións. Por exemplo, en Sogama está cobrando 108, como di vostede, que eran 120, pero a Xunta faise cargo de 12 euros, 108 euros por tonelada. Sabe canto cobra a Euskadi por tonelada? 180. Tanto que presume o BNG do reciclaxe de Euskadi. 180 euros por tonelada cobran en Euskadi. É privatizado. Segundo lugar, falaba vostede de biorresiduos, puntos limpios e de bonificacións. Voulle falar só dunha bonificación. As bonificacións por colaborar coa reciclaxe. Na ordenanza anterior que está en vigor a día de hoxe, as axudas polo reciclaxe chegan a bonificarse un 50%. Con esta nova ordenanza, sabes canto se bonifican de máximo? Un 25%, a metade. É dicir, ainda están reducindo as bonificacións e falan de xusticia social. Todo o contrario, esta é unha injusticia. A incapacidade vosa para poder xestionar fai 7 anos un novo contrato, a incapacidade dos gobernos de esquerda para poder xestionar un novo contrato provoca estas cifras. E vou a falar de cifras, vou a empezar, porque a nós, perdone señora Portas, si nos chegou a convocatoria da Asamblea da Comisión da Mancomunidade, e vou a decir, unha vivenda hoxe en día paga 67,85 euros ao ano, vai a pasar a pagar 126 euros ao ano. Un hotel de 75 plazas de 965 euros vai a pasar a pagar 4.900 euros ao ano. Un camping de 200 persoas de plazas de 1.300 euros que paga vai a pasar a pagar 3.400. Un restaurante tipo medio de 371 que paga ahora vai a pasar a pagar 2.072 euros. Unha cafetería tipo de 321 euros que paga ahora vai a pasar a pagar 1.228. Un bar con comida, e poño isto, un bar normal, de pueblo, de 128 euros que está pagando, vai a pasar a pagar 2.072 euros. Unha tienda de alimentación pequena de 1.070 euros vai a pasar a pagar 1.724 euros. Un despacho individual dunha persona, dun abogado, dun médico, de quen sea, que produce moito lixo, sobre todo moito lixo, de 85 euros que paga ahora vai a pagar 200 euros. Un local vacío que está pagando 67,85 euros vai a pasar a pagar 200 euros. É un comercio de 85 euros que paga ahora vai a pasar a pagar 200 euros. Isto é unha barbaridade. Isto é un tasazo, un sablazo nos bolsillos das canguesas e dos cangueses. É un engano por a incapacidade de non ter aprobado antes un contrato e unha nova ordenanza fiscal fai 7 anos que rematou o contrato. Esa é a realidade. Este é o que temos en riba da mesa a día de hoxe. E o que se vai a votar na comisión do LUNS en a Asamblea dos Xoves, que están falando de que se fai o verdes os Xoves. Esa é a barbaridade que están facendo. É dicir, que aumente, nalgúns casos, o 500% o recibo, e que para todos os veciños e veciñas aumenta o 100%.
Que culpa teñen eles de que vostedes en 7 anos estuveron xogando municipalización? Sí, municipalización, non. Que culpa teñen? Pío, vale. Nada máis. Ben, abrimos a segunda quenda entón. Señora Prieto, señora Portas. Ben, bueno, eu vou reiterar onde comecei ao principio, que a alternativa non ten a documentación, e non solamente non é que lle chegar á comisión, é que o día despois de ler na prensa a taxa que se iba a aplicar, chamei eu, persoalmente, para que se nos pasase o borrador e se nos dixo que non estaba rematado hasta o día que as alcaldías se reunisen. É dicir, textualmente. E a de hoxe vimos en pañales, certamente. Entón, esa é a cuestión. Si que, máis ou menos, vas deducindo a raíz da prensa, pero que teñamos que deducir os políticos e as políticas que temos que votar nunha asamblea, que vamos a votar polo que pon un medio de comunicación, viva la transparencia. É dicir, é que non o podo decir de outra forma. Vou a decilo corto e claro e é o que é o decidido pola Asamblea de Alternativa dos Veciños. Apoiar un aumento dunha taxa sin plan non o vai facer a Alternativa dos Veciños. Queremos esa reunión para que se nos explique de forma clara e transparente cal é o plan de optimización dese servizo, porque senón se prolongará no tempo esa taxa. Queremos claro a que subvencións ou non se optan e a cales se van a optar, porque a maneira que temos para poder actualizar o servizo e reducir esa taxa. Queremos ver como se vai implementar ese reciclaxe na orixe. E reiteramos e o dixemos durante moitísimos anos neste Concello, Pepa, que hoxe quede e que conste outra vez novamente en acta. Nós estamos coa economía circular e non con compos e compos, porque a ver como nos lo comemos cando teñamos tonelaxes, e un sistema de tasas progresivas. O dixemos no seu momento na mancomunidade e o volveremos insistindo hoxe. E reiteramos, estamos falando sin a documentación cando a nivel de comisión non nos chegou e a nivel persoal, fun eu mesma que fixen o trámite para ter o borrador e se me dixo que non estaba aínda, polo cual non se me podía chegar. E así vimos o pleno. Seguinte turno. Bueno, eu vou a seguir na mesma línea. Aquí levamos de pío 7 anos intentando municipalizar non sei que, non sei cuánto. Eu, desde logo, agora faise unha ordenanza fiscal, analízase todo o que hai que facer, un traballo impresionante feito por os servicios técnicos e jurídicos da mancomunidade e isto non sirve para nada porque perdimos moito tempo en unas cosas e outras. Eu creo que a ordenanza fiscal é unha taxa ajustada á normativa vigente, o cual tendrá inunablemente consecuencias na licitación e posta en marcha dun novo servicio de recollida de residuos moderno de calidade ajustado ás necesidades dos veciños e das veciñas de Cangas. Se non se fai nada, o servicio sigue igual, que isto imagínome que é o que lle interesa a algúns. Nada máis por aí. Nada, simplemente volvo a reiterar que ten gracia que vos fagades tan defensores da veciñanza cando realmente estes cartos para pagar Sogama xa estaban saindo dos seus petos, entón que nada ten sentido, pero bueno, sigamos aquí intentando engañar. Votaron vostedes a favor en Europa desta normativa, incumplirona en Galiza, dende hai moitísimos anos, beneficiaron a Sogama e a Naturlle. En Cangas modificaron este proxecto europeo para que teñamos hoxe o problema que temos. Esa é a súa herdanza. Ademais, o Partido Popular leva 14 anos gobernando na Xunta, 14. Creo que en 14 puidemos, non sei, intentar polo menos
xa que non pensamos tanto en cumprir as normativas, por lo menos no medio ambiente, aínda que xa miro que vostedes apostan claramente, así o defenden, na incineración. Pois sigamos así. 14 anos nos que o único que fixeron foi ampliar Sogama en vez de crear plantas de compostaxe ou tamén traballar pola economía circular, perpetuar un modelo completamente obsoleto, entregar contratos millonarios a empresas amigas. Eses cartos sí que saen da veciñanza de Cangas tamén. Hoxe viñan aquí a facerse os sorprendidos, que todo nos parece un horror, pero bueno, moitos concellos, como xa dixen antes, gobernados polo Partido Popular, subiron a tasa do lixo. Ali vostedes non dixeron nada, non hai ningún tipo de problema, mas nin sequera o explicaron, como se non pasase nada. Aí parecelles ben. Cando vostedes tamén subiron o IBI sin dicir absolutamente nada nin explicalo, aí sí que estaban cumplindo cunha normativa que vostedes ademais puxeron. Pero bueno, a diferencia é que aquí realmente o que estamos facendo é un acto de responsabilidade por mellorar un servizo que todos e todas sabemos que non é o que a veciñanza merece. Pero para isto hai que dar moitos pasos, hai que traballar moito. Disculpa, pero 7 anos creo que na mancomunidade, polo menos estes que estamos aquí sentados, non estivemos. Que den explicacións a outras persoas desta corporación que sí que estiveron ali, non sei. Sen máis, vou a deixar a demagoxia, bueno, deberían poñerse a traballar por cambiar este modelo, porque nós estamos traballando esta ordenanza e o contrato que virá despois é o exemplo dese. Hai que tomar decisións valentes para poder mellorar a calidade da vida dos veciños e dos veciños, cousa que a Xunta prefire continuar con que paguemos a Sogama. Nada máis, grazas. Pecha o propoñente. Ben, outra vez a señora Val voy a explicar que decisións valentes debe ser sablear os veciños. Esa é a decisión valente que toma a Xunta da Mancomunidade, en concreto o Goberno de Cangas. Como decía vostede, vai deixar vostede a demagoxia. Eu vou a falar cos datos que me incorporaron na convocatoria de onte ás 9:30 da noite. Falaba vostede de axudas sociais. Falou na valoración anterior que vai a aportar bonificacións por axudas sociais e colaboración. Sabe cantas solicitudes de risga hai nestes momentos na Mancomunidade de Concellos do Morrazo para que sean bonificadas, porque xa existe esa bonificación? Unha en Bueu, 4 en Cangas e unha en Moaña, 6. Asociacións de entidades lucrativas, unha en Cangas e 5 en Moaña. Esas son as bonificacións que xa veñen e que venden como novas e xa existen. Esas son o número de entidades e o número de persoas que solicitaron esas axudas. Isto está publicado na documentación aportada onte para a convocatoria da Comisión da Mancomunidade. É dicir, poden ocultalo de calquer maneira. A culpa é a Xunta, a culpa é Madrid, a culpa é a ONU, a culpa é Israel, a OTAN e a quen sea. Pero aquí estamos no Concello de Cangas e vostedes queren tomar unha decisión na semana que ven que meter a man nos bolsillos as canguesas e os cangueses. E volvo a repetir, hai subidas do 100% para as vivendas e é un auténtico disparate. Volvo a repetir, o bar sin comida, o bar de toda a vida, Ultramarinos, que está pagando 128 euros agora, que ao mellor é pouco, pero pasar a 2.072 euros, multiplicalo máis dun 500%. É dicir, son cifras que veñen na ordenanza fiscal. Este é o disparate que queren cometer vostedes. E, sobre todo, na situación do servicio que temos. Con que cara lle decimos ás veciñas e os veciños que teñen que pagar o doble pola súa vivenda cando os contenedores están rotos? Os lugares onde hai máis de 2 ou 3 contenedores nas zonas medio rurales ou rurales están cheas de ratas. A atención das persoas que deixan enseres na rúa está vendo problemas desde fai meses. Non lle atenden en menos de 15 días. Hai cantidad de problemas que cada vez a decadencia vai a maior. As instalacións, a maquinaria, todo vai... E con esa situación lle podemos decir ao veciño, veña, mañán pague vostede o doble que lle vamos a solucionar todo. Vamos a ser os mellores. Señores, non enganen. Isto é un sablazo e meter a man no bolsillo as cangueses.
Hai situacións, os contenedores movidos nas festas seguen sen estar no seu sitio, un descontrol. E con esa situación queren establecer esta tasa, con nos non contar. Vannos a ter enfrente, lóxicamente. Para explicar toda esta cuestión que é longa e complexa, vou a comezar pedindo que fagamos un exercicio colectivo de honestidade, e é canto non subiu a vida dende o ano 2008. E pensamos, eso é unha realidade e é un feito, moito máis nos últimos anos con unha onda inflacionista terrible. Mais alá de todo isto, quero explicar como funciona a mancomunidade. A mancomunidade estableceu unha tasa do lixo no ano 2008. Esa tasa do lixo só estaba prevista e só contemplaba o pago da recollida do lixo. A recollida de lixo ten dúas patas. Unha é a recollida en sí e outra é o que lle chamamos o tratamento. Parte do tratamento é Sogama e, de feito, é a parte máis grande, que ven sendo cerca do 80%, porque como o concelleiro Pío decía, o morrazo, aínda que a min me parece que só recicla o 20%, somos a comunidade que máis recicla con diferencia, para que vos fagades unha idea de en que punto estamos. O morrazo é agora mesmo un exemplo de reciclaxe, e é un exemplo de reciclaxe porque o morrazo apostou pola compostaxe. De feito, a planta da Portela iba a ser unha planta de compostaxe ata que chegou ao Partido Popular e a convertiu nunha planta de transferencia a Sogama. Non é certo que foran os gobernos de esquerdas quenes truncaran o modelo. O modelo quedou truncado polo Partido Popular e despois, dende os gobernos seguintes, se intentou endereitar esta conduta. A día de hoxe, temos compost en planta e, ademais, estamos compostando cos composteiros marróns, que non todos os concellos teñen posto este sistema, que xa é de por sí máis barato que mandar a incinerar a Sogama. Quero dicir con isto que a mancomunidade traballa moi activamente e, de feito, somos un referente. Quer dicir, ese 20% que nos parece pequeno é realmente un modelo para outras comunidades. Por iso Sogama, como quería disminuir o tasazo, pedía uns incrementos tan pequenos do 1 ou o 3%, porque senón a maioría dos concellos non iban a ser capaces de cumplilo. Nós, por sorte, podemos cumplilo holgadamente, pero porque a mancomunidade leva moitos anos apostando por isto. Entón, temos tres realidades que, ademais, se dá a desgracia de que concurriron paralelamente. Por un lado, temos unha tasa que só cubre a recollida e, ademais, é absolutamente deficitaria. Só o Concello de Cangas, para suplir o que non cubre o coste do recollido, do que é a recollida do lixo, nos costa 200.000 euros cada ano. Entón, si estamos xa pagando todos eso. Quer dizer, o que estamos pagando aí non o vamos a poder gastar nin en bacheos, desbroces, bueno, todas estas cousas que sempre nos gusta reclamar o Concello. Eso é a pata primeira. A segunda é, en 2 anos, o coste de Sogama duplicouse. Isto quere decir que, aínda que nós tuveramos reciclado o doble, íbamos a pagar o mesmo que fai 2 anos. Como encima a capacidade de convencer a toda a sociedade de reciclar non vai a ese ritmo, o que nos encontramos é que este ano nos está costando, xa o estamos pagando, o Concello 800.000 euros a Sogama. Entón, xa se está pagando, estámoslo detraendo de servicios e de prestacións que o Concello non pode gastar en esas cousas, estamos mandando a Sogama. Por iso decimos que se Sogama baixa a tasa, nós tamén podemos baixar a tasa, porque nos leva a terceira parte, e é que hai unha lei que nos obliga a trasladar os costes aos usuarios do servizo. É unha lei que non fixo o Concello, e non me vou a poñer a debatir quen a fixo, pero é de obligado cumplimento. E, de feito, esta información que estamos dicindo que é un moito oscurantismo, estes datos os coñece todo o mundo. Tivemos unha moción no mes de marzo e falamos aquí longo e tendido sobre todos estes datos. Todos estamos coñecedores, ademais son números redondos que os pode facer un neno pequeno. Temos un déficit co tema do lixo que nos está lastrando a todos os concellos da mancomunidade, e é simplemente algo do que temos que ser conscientes. E vos digo, e remato,
por decir que non é algo que me estou inventando eu, e xa o fixen, penso que naquel día, vos digo o argumento que se usou no Concello de Ponteareas 100% do Partido Popular e dice: esta subida é obrigatoria para cumprir a lei e evitar sancións, goberne quen goberne. E isto é un lema do Partido Popular donde goberna, pero donde non goberna venga a facer demagoxia dicindo que nos queremos timar, pouco menos que timar aos nosos queridos veciños e veciñas. Todo o contrario, porque ademais nós tamén somos veciños e veciñas. E despois, as bonificacións están aí. O mellor hai xente da Risga que ten dereito e non está informada. Haberá que informar a toda esa xente. E se por sorte non hai xente que teña a desgraza de estar nunha situación tan vulnerable, pois tamén temos que alegrarnos. E sobre todo, o que lle preocupa a Mancomunidade, e que estamos todos de acordo, é que o servizo está sendo moi precario. Os concellos non dan máis de sí porque xa co que pagamos non estamos pagando coste ni siquiera do servizo, xa non che digo sumando o gama, e o que queremos, por encima de todo, e dicir, dá igual o gama, incluso dá igual a lei, o que queremos e necesitamos é que mellore o servizo. E o que é ridículo é pretender que pagando 5 euros ao mes, por favor, 5 euros ao mes, vamos a pasar. A realidade é que unha familia que non estea en ninguna situación de vulnerabilidade vai a pasar de pagar 5 euros a 10 euros ao mes. O sea, de 5 euros a 10 euros ao mes. De verdade pensades que un servizo de calidade non vale 10 euros ao mes? Simplemente vos traslado esta reflexión. Pasamos a votar. Grazas por manter o silencio. Vamos a votar a moción do Partido Popular. Votos en contra? Abstencións? E votos a favor? Queda aprobada por 11 votos a favor e 10 en contra. Ben, pois queda efectivamente aprobada esta moción. Perdón, unha cuestión de orden. Isto daráselle el traslado, si pode ser, rogaría a Secretaría, se é posible, a Mancomunidade o luns por la tarde xa temos unha comisión sobre este tema. Si pode ser. Gracias. Ben, pasamos ao octavo punto da orde do día. Non, o sétimo, perdón, moción do Grupo Mixto sobre a execución das partidas orzamentarias para deportes nos orzamentos 2024. Ben, nos orzamentos municipais do ano 2024 aprobáronse diversas partidas económicas dirixidas ao fomento da actividade física e deportiva no noso concello, pasando así de 662.000 euros a 1.200.000. O reparto, tal como consta e se aprobaron as enmendas dos orzamentos, foi de clubes deportivos pasaron as subvencións de 100.000 a 215.000, as axudas a deportistas e a eventos de 10.800 a 27.000, actividades deportivas de 28.000 a 53.000, infraestructuras de 47.900 a 240.000, o mantemento das instalacións deportivas e o persoal de 476.000 a 700.000, e este importe fixo que se incrementara a partida de deportes nun 86%. Realizouse para o mantemento, arreglo de instalacións, subvencións a clubes, realización de escolas deportivas. É evidente que ditas cuantías atópanse dentro da responsabilidade que teñen como obxectivo claro a promoción do deporte de base, apoio ás familias e melloras das infraestructuras municipais. E foron posibles grazas ao consenso dun pleno, que é o órgano soberano na aprobación e modificación dos orzamentos municipais. Na actualidade, existen dúbidas razoables sobre o grado de execución real destas partidas, e non o di a alternativa dos veciños, o non lo preguntan todos os días os clubes. O traslado que se lle fai por parte dos clubes deportivos a alternativa dos veciños é que levan percibindo a mesma subvención desde o ano 20 dos orzamentos conxelados. E reiteramos, se incrementou a das subvencións dos clubes en 115.000 euros. As actividades deportivas para os nenos e as nenas dos nosos coles siguen sin activarse desde ese momento, cando sí que existe partida económica e borrador das bases desas actividades, igual que o borrador das subvencións dos clubes.
Infraestructuras, sabemos as que se arreglaron en base a que subvencións se arreglaron e os demais siguen pendentes. Entendemos que é responsabilidade deste pleno coñecer con detalle a situación garantindo a transparencia na xestión deses recursos e cumprindo co destino orzamentario acordado, porque foi este pleno, con todas as persoas que están aquí dentro, quen aprobou esas partidas orzamentarias. Por todo iso, o Grupo Municipal da Alternativa dos Veciños propón a este pleno, solicitar ao Goberno Municipal que informe ao pleno, no prazo dun mes, non estamos dicindo que hoxe, sobre a execución das partidas orzamentarias do 24 en materia de deportes, tanto para o exercicio 24 como no que estamos actualmente, 2025. 2. Requerir que se detalle no devandito informe grado de execución de ditas partidas, se produciron modificacións, que órganos as aprobaron e estado actual das bases reguladoras de subvencións e previsións de publicación. 3. Dar traslado deste acordo á intervención municipal e á Secretaría Xeral da Corporación para que emitan informes complementarios sobre a execución e legalidade das partidas referidas, porque non coñecemos esas modificacións de créditos. E 4, dar traslado deste acordo a todos os colectivos deportivos e sociais aos que lle afecte dito acordo, porque o mesmo pasa nas escolas, que a día de hoxe os nenos e as nenas seguen sen poder ter actividade extraescolar da piscina. Entón, queremos saber un pouco como está a situación en xeral no ámbito do deporte. Ben, comezamos a primeira quenda. Señora Aurora non vai intervir. Vale, sobre as bases están en Secretaría pendentes de revisión para poder traelas a pleno. Decirlle que sobre o tema... Perdón. Sobre o tema da execución das partidas orzamentarias no ano 2024, decir que, bueno, que está na conta xeral e na liquidación que ven a pleno. Decir tamén que, bueno, un dos datos de que si lle podemos dar é que hubo un pago de 146.621,40 máis de 26.000 euros do anterior goberno que hubo que pagar cas partidas do 2024. Polo de agora, nada máis. Seguinte intervención. Bueno, xa comentan os concelleiros responsables da área a súa xestión económica de deportes. Eu simplemente quería deixar claro que é completamente falso dicir que as contas do Concello de Cangas non son transparentes, son públicas, están a disposición de toda a veciñanza e, sobre todo, de cada concelleiro deste pleno. Ademais, en primeiro lugar, todos os convenios de deporte son nominativos do 2020 e de antes tamén, aí teño que dar a razón ao Partido Popular. Son nominativos e, polo tanto, aprobados por este pleno. Así que, quen aproba o orzamento debe saber perfectamente que cantidade recibe cada entidade, porque evidentemente está de forma nominativa. Segundo, nos plenos hai dacións de conta dos reparos, das modificacións, porque están aí. Terceiro, calquera concelleiro pode solicitar acceso a calquera expediente, como vostede xa fixo en múltiples ocasións coas partidas orzamentarias. Penso que as últimas foron as de Cultura. Entón non entendo como di que non é transparente. Pero bueno, e por último, deixar claro, penso que xa falamos deste tema, hoxe viu a este pleno a conta xeral de 2024 onde aparece toda a información. E hoxe ven a este pleno tamén toda a información da liquidación dos 2 trimestres de ano que levamos. Está aí toda a información a disposición do pleno, dos concelleiros xa dende que se convocou este pleno e da veciñanza para cando o necesite. Entendemos que o que pretenden nesta moción é, basicamente, enganar, porque queren que se lle traslado de algo ás entidades deportivas que realmente non é certo. Simplemente aclarar a situación, porque sempre estamos co mesmo da transparencia, todos sabemos o tipo de transparencia que temos nos nosos gobernos no pasado e tamén neste. Ao final, nós tamén nos enteramos do que o vosso goberno fixo, por algo será todo público. Nada máis, grazas. Ben, seguinte intervención.
Sí, bueno, eu creo que é unha moción, señora Portas, que estou de acordo totalmente dende o principio con ela. Creo que o goberno municipal, a corporación municipal, debe coñecer de primeira man onde se están gastando os cartos nun presuposto que eles aprobaron xunto con vostede, onde se abstuvo e así pudos aprobar os presupostos. Indicar que esta partida económica, que donde hai un anexo de subvencións, efectivamente, de 100.000 euros, que ningún euro máis se aportou aos diferentes clubes, gustaríanos saber tamén, efectivamente, que se vai facer o que se fixo durante o anterior 2024, esos 115.000 euros a maiores, que está expresamente dito nunha partida específica de subvencións a clubes deportivos, que eso, efectivamente, con respecto á moción anterior, son específicos para clubes deportivos. En ningún momento vimos que se incorporara esas subvencións non hai ninguna base que poda soportar esos 115.000 euros e gustaríanos saber onde se aportaron ou onde se gastaron esos cartos e onde se van a gastar neste 2015. Porque creemos, e así temos constancias de forma verbal, que se está facendo de forma partidista, sin ningún criterio obxectivo desa aportación. E gustaríamos que vostedes nos dixeran onde están esos cartos, simplemente. Creo que é lícito o que se está pedindo na moción e así vamos a apoiala, nada máis. Remata a propoñente, a primeira quenda. Ben, vamos ir aclarando por partes. Nós se o pedimos é porque posiblemente na conta xeral non quede claro. Reiteraremos igual o que dixemos na conta xeral, nun apartado que consideramos que é imprescindible e que en todo caso recalcamos, porque certamente cos informes que se realizan se fan da conta xeral, pero non dos movimentos. Certas partidas dos orzamentos municipais se aprobaron gracias a enmendas. Volvemos a reiterar que os orzamentos municipais son lei e que se teñen que cumplir e que os acordos en pleno solamente os poden modificar pois o mesmo pleno. E a este pleno non veu ningún tipo de modificación presupuestaria con respecto a ninguna destas partidas, igual que pasa con outras partidas. Se unha emenda ao orzamento foi aprobada en pleno, iso significa que queda incorporado ao orzamento definitivamente. Polo tanto, eses cartos xa teñen un destino fixado. Cal? A finalidade que marca a emenda. A emenda aos clubes deportivos pono claro, pon subvencións, non convenio, subvencións. Deron un dato real que anterior ao ano 2020 e principalmente cando se conxelaron os orzamentos, existían axudas por convenio nominativo aos clubes deportivos, sí, por 100.000 en total. Eu non dixen nada contrario, ben? Unha vez que se aproban os orzamentos, se aproban con un incremento de 115.000 euros máis a cambio de que sexa unha subvención. É dicir, que se redacte unhas bases desas subvencións para repartilo con méritos e demais. E demais, e aí o teño que decir, o concelleiro nese momento de Deportes me recoñece que ten o borrador que nós comezáramos no goberno anterior e que pronto nos reuniríamos para afiar ese borrador. Pero nunca chegou a nós, ni nunca houve esa reunión. Pero en cambio os cartos, según a conta xeral, se gastaron. Entón o que estamos preguntando é en quen se gastaron os 115.000 euros a máis. O goberno non pode legalmente cambiarlles o destino por decisión propia, salvo que tramite unha modificación de crédito coa súa fiscalización correspondente e a aprobación polo pleno que é o órgano que o aprobou, que iso é o que se basan os orzamentos. Ben, este pleno non aprobou ningún tipo de modificación, co cal a conta xeral non nos di eso. Axudas a deportistas, que falamos na moción anterior, tampouco existiron, simplemente estamos preguntando onde están. As actividades deportivas, os nenos e as nenas, eles realmente son os que fan as bases. É dicir, son as axudas que se lle dá aos clubes para que os nenos en horas extraescolares poidan facer actividade deportiva como unha cuestión de saúde e como unha cuestión de xerar base.
do deporte, senón nunca chegarían a ser olímpicos. Aí está o noso papel. Ben, as escolas deportivas siguen sin ter as bases para poder facelas, nin sequera teñen un apoio económico, nin se fan. Antes non se facían Vitoria, porque non había cartos. tes que Sí. rematar. Hoxe non se fan. Nós estamos preguntando, os cartos na partida económica sí que están. Axudas a infraestructuras e mantemento. E só quero recordar unha cousa. No informe de xaneiro do ano 2025 do Inda señor vas a ter interventor, logo outro do turno. señor interventor Vitoria, indica que as por partidas favor. orzamentarias de deportes das que fala a concelleira Cada vez, do PSOE e que publicou na prensa tiñan que ser pagadas cando ela era concelleira de deportes e o di o informe do interventor do pleno de xaneiro. Simplemente, entón, terá que explicarnos Vitoria, ela logo por favor, de remata. que son... Tes outro turno aínda, de segundos. Sempre que hai que estar a chamarche a atención. Veña, sí, vale, gracias, ainda por encima. Abrimos a segunda quenda. Bueno, resúltame increíble que vostede diga se produciron modificación de crédito con todas as que fixo vostede. Gustaríame saber que nas aprobou. Outra cousa, din que non a paran de chamar os clubs deportivos. Creo que tamén a chamaron cando era a época da subvención ou dos convenios, presentaron a documentación e vostedes pois non lle contestaba e quedaron, creo que o ano anterior a que nos gobernáramos, sen esa subvención. De verdade que me resulta increíble que vostede veña con iso. Como é transparente, como se pode ver e como este goberno non ten nada que ocultar, pode miralo perfectamente, e senón, co informe de intervención e secretaría, mirará onde foron os cartos. Desde logo non foron para esta concelleira. Eu simplemente dicir que a concelleira da Alternativa dos Veciños hai 2 anos foi alcaldesa de Cangas. Creo que tivo tempo suficiente como para facer todas as cousas que ven aquí a pleno a decir que nós non facemos. Simplemente deixar claro iso. Grazas. Cada intervención que escoito do grupo de goberno preocúpame moito. Porque cada intervención que están facendo con respecto a calquer moción, xa facémola nós ou fai señora Portas, están reprochando que se fixo antes. Pero que é o que fixeron vos nestes 2 anos e medio que levan gobernando con respecto ao deporte? A pregunta moi clara, onde están os cartos, ese 1 millón de euros a máis que se invertiu nos orzamentos 2024, pode explicar, porque en ningún momento, señora Martínez, ou señora doña Xiana, non se me acordo o apellido, o único que fixeron nas súas intervencións foi decir o que fixo a señora Portas no seu goberno. Que é o que fixeron vos, o que é o que estaban a facer cara ao deporte? É moi clara a moción. Onde están os cartos que se invertiron ou que se aprobaron nos orzamentos? Claro que non sei se o levou vostede, señora Martínez, non o sei, non vou a dubidar, pero que teñen que aclarar é onde están os cartos, porque os clubes deportivos descoñecen, están preguntando. Se non preguntan a vostede será porque non os atende. Seguramente sea por iso, porque non o preguntan a vostede porque o que lle fai é contar outras cousas. Entonces, non diga o que se fixo, dígame o que fixo vostede durante o seu ano que estuvo como concelleira e o que está a facer agora. Agora que creo que efectivamente non está a facer nada. Por eso resultame curioso que sexa vostede quen defenda esta moción. É moi sinxelo. Onde están os cartos que se invertiron no deporte que se aprobaron nos orzamentos? Explíqueno e dígano. E se son capaces, demostren onde están, porque no deporte non están, señores Grupo de Goberno. Nada máis. Espera, Geno. Queda outro turno. Geno, cala a boca. El pode facer. Que podíamos falar todos de moitas cousas. Podíamos falar todos de moitas cousas.
Geno, por favor, non é o teu turno. Hai un segundo turno. Atende, non quero chamar a orde, Geno. Pido silencio. Queda un outro turno, podes usalo. Queda un segundo turno? Ai, xa pasamos. Bueno, pasouseme rápido este. Bueno, pois... Que remate, entón... Pero rematou Gestido? Sí. Pois entonces remata a propoñente. Bueno, desde a alternativa e desde a persoa que a mí me corresponde, eu non estou dicindo que ninguén levar os cartos para casa, por Dios. É dicir, aquí o único que estamos preguntando é en que se emplearon os cartos que estaban para unhas actividades e que non se emplearon nelas. E iso é unha realidade. É dicir, os clubes si nos preguntan que siguen cobrando exactamente o mesmo. Deixo informado, ademais, que sí que é certo que pedín acceso ao expediente das subvencións dos clubes, porque no xornal a concelleira do PSOE dixo que eran as subvencións do 24 que ademais xestionou ela, porque era a concelleira de Deportes. Pero eu igualmente pedín acceso, porque claro, 3 anos hacia atrás non recordo, pero se siguen as bases e que nas pagas se pagan sempre en Nadal, e se pagan desde intervención sempre e cando se cumplan as bases. Hai que deixalo enormemente claro. Ben, aquí o único que preguntamos é o por que non se avanza e en que se meteu. Por que? Porque hoxe, a un mes de comezar as clases, os nenos e as nesas do noso concello non están nas clases de piscina. Hoxe xa ha empezado o cole e é o período escolar, no que non teñen actividades extraescolares de deportes. E era porque non existía orzamento no 20, 21 e 22. Pero agora xo aprobamos para eso. Entón, por que non se fan? Esa é a pregunta. O mesmo nos pasa coas subvencións dos clubes. A mellor a vostedes non lles preguntaron. A min sí, e non foi só un clube. Ben, foron bastantes clubes os que nos preguntaron. Reiterar, se fala sempre da nosa alcaldía ou da miña alcaldía, non sei porque a nivel persoal, porque xa digo que era alternativa, pero reitero, por se alguén lle quedaba dúbidas, é o meu momento de intervención. Como alcaldesa exclusivamente estive en Suamente 2 anos e como concelleira de Deportes, depois de que o PSOE saiu do goberno, 1 ano e medio. E quero decir esta data, ano e medio, para que a xente teña conciencia. Ano e medio, cun orzamento de 600.000 que o pon a moción e o lin antes en Deportes, se fixeron de obras luces do Keniata, luces do Alondras, edificio das pistas de atletismo, praia da piscina, campos de tenis de San Roque e zonas comúns do Gatañal. Proxectos. O proxecto íntegro da piscina, co cual o poden arreglar as partes que faltan cando queiran, porque está o proxecto neste Concello e aprobado. Proxecto do Gatañal que presentaron agora a subvención da Deputación do Fondo Next Generation, porque o proxecto xa estaba feito. Subvencións das gradas do Alondras que se perderon con esta nova corporación porque estaban pedidas e concedidas co proxecto feito. Subvención do Gatañal. Ese o que fixo esta alcaldesa tan mediocre en ano e medio. Levan vostedes 2 anos e algo. Solamente lle estamos pedindo que expliquen onde están os cartos, que dunha vez sayan as bases de subvencións, porque se aprobamos eses orzamentos e esas cuantías foi co compromiso de esta persoa que lles fala desde a Alternativa dos Veciños, coa que era en aquel momento concelleira de Deportes Agrario Martínez, para levar a cabo estas partidas, coas bases xa redactadas. Estamos esperando que cumpla o que prometeu. Por favor. Veña, pois xa temos ahora a oportunidade de votar a moción. Pasamos á votación. Sí, está ben. Este é o que poñemos para votar? Sí. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. E rematamos co
punto 8, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o muro na aldea da Riba. Boas tardes a todos. A metade deste verán, o Concello de Cangas iniciou as obras de ensanchamento da entrada da aldea de Garriba na súa marxe dereita e a construción de un muro de peche dunha parcela privada. Ditas obras foron promovidas e costeadas polo Concello, executándose mediante unha contratación de dúas empresas construtoras. Unha vez iniciadas as obras, os veciños empezan a denunciar a falta de criterio e ilegalidade das mesmas. Finalizadas e rematadas, queda claro que as obras promovidas polo Concello non cumplen coas alineacións nin cos parámetros establecidos para cercas e cerramentos establecidos nas normas subsidiarias urbanísticas de Cangas en vigor. Por unha vez que fan algo donde mellorar un punto crítico, se fai un parche, algo a medias. Un muro no medio da vía pública, según os planos de alineación das normas, unha cesión voluntaria a medio facer. Como resultado, a aldea da Riba conta con unha entrada a medias e sin señalar. Media entrada pagada a precio de enteira, incumprindo dende o Concello as súas propias normas subsidiarias, que obriga a cumprir os veciños e a todos os cangueses. Dende o Partido Popular pedimos que se cumpla a normativa posvixente, tanto polos veciños como polo Concello, polo que traemos as seguintes propostas de acordo pleno. O primeiro punto sería instar ao Goberno de Cangas a solicitar un informe técnico do arquitecto do Concello e outros xurídicos sobre as alineacións e peches da obra da entrada da aldea de Garriba realizadas polo Concello. O segundo punto sería instar ao Goberno de Cangas a solicitar un informe á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade AXI, o Servicio Provincial de Carreteras de Pontevedra, sobre as obras realizadas na entrada da aldea da Arriba, cruce Avenida de Ourense, rúa da aldea de Arriba. O terceiro punto sería instar ao Goberno de Cangas a entrega deses informes, así como o do proxecto onde se recollan as obras executadas, incluído o peche, a todos os grupos da Corporación Municipal. E o cuarto punto, instar ao Goberno de Cangas a que, ante a falta de sinalización horizontal e aceras, se tomen as medidas de seguridade provisional ou definitivas para que a rúa aldea de Arriba sexa un lugar seguro para viandantes e vehículos. Nada máis. Moi ben, grazas. Abrimos entón a primeira quenda. Ben, queremos decir que certamente nos pedimos acceso a ese expediente e unha vez pasado o mes de vacacións por parte desta administración sí que se nos dou acceso, co cual hoxe sí que en este punto podemos informar con consecuencia de causa e coa información toda que requerimos. E queremos dividirlo así en diferentes puntos porque creemos que houve bastantes cousas que nos gustaría sinalar ou que al menos teña constancia, al menos na bocas de alternativa dos veciños. As normas subsidiarias deste Concello son de obrigado cumprimento e non solamente obrigado cumprimento para os particulares, tamén para a administración, ben? E non pode ser que exixamos aos nosos particulares, aos nosos veciños e as nosas veciñas retranqueos e aliñacións e que a propia administración incumpla a propia lei que el mesmo aprobou. Eso non é unha excepción, unha excepción. Dous, no expediente solamente consta unha cesión de 73 metros cuadrados entre o propietario e o Concello, amparándose nun artículo que é o 86. Ben, é dicir, certamente, a alcaldía pode asinar expedientes administrativos, pero este pacto non pode vulnerar nunca a normativa urbanística. Non substitúe esa firma os informes nin xurídicos nin técnicos obrigatorios de obrigado cumprimento nun tema como este e tampouco un pacto entre a administración e particulares pode contradecir unha norma, ben, que é o que entendemos, co cual para nós ese escrito existente dentro dese expediente poderíamos chamar que é nulo de pleno dereito. Sobre a propia execución da obra tamén temos cousas que decir e se quitou un tubo de 600 porque o problema era o saneamento, e se puxo un tubo de 300.
se deixaron sin conexións feitas e houve que volver a abrir o asfaltado, porque se olvidaron de conectar pois, algunhas vivendas. Non temos claro na zona de Longán que, ademais, o nacemento de pluviais é tan enorme e, ademais, justamente estes días, a propia Augas de Galicia recoñecen toda esa zona como zonas de posible inundación, que se fixera esa reducción desa tubería para resolver o problema. Tamén nos sorprende o feito que traslada o Partido Popular dicindo que se pagaron con cartos propios, pero teñemos que recordarlles que está subvencionado pola Deputación de Pontevedra, gobernada polo Partido Popular, ou así o recolle. Dentro dese proxecto fai a insinuación esa cesión que se firma mediante a alcaldía e o propietario. Nos gustaría saber tamén se a Deputación ten coñecemento diso. E ese punto é o que nos falta nesta petición. É dicir, se a Deputación ten coñecemento de que esa obra é pagada con cartos dentro dese proxecto porque é do Plan Concellos. Co cual, nós, como alternativa dos veciños, solicitaríamos tamén un novo punto donde se lle insta a Deputación si ten coñecemento da obra que ao final se acabou facendo nese tema. Xa de nada falemos calquer outro informe de outra empresa contratada nin o arreglo, porque en todo caso non existe nese expediente. Bueno, por parte do Partido Socialista, decir que estar o Goberno de Cangas sobre un informe técnico que xa está dentro do expediente, dende o día 18 de setembro, donde se informa favorablemente do expediente en cuestión por asustarse ás determinadas determinacións urbanísticas establecidas ao respecto das normas subsidiarias de planteamento do Concello de Cangas. Bueno, sigue. Despois pide que un informe a Consellería de AXI, que tamén está, dende, se non me equivoco, dende o 2 de maio, donde, de acordo co indicado, resolvo autorizar o Concello de Cangas no que respecta a competencia sectorial en materia de estradas e execución das obras contidas na memoria condicionamento, cesión para ampliación Rúa Aldea da Riba, esquina con Avenida de Ourense, na marxe esquerda da estrada PO 551 no Concello de Cangas. E despois, no expediente, creo que tamén ten a memoria valorada. O que sí que lle podo decir é que no punto 3, para a semana xa estará pintado todo o que Longán. O 4, perdón. Por lo agora nada máis. Ben, o propoñente desta moción, o señor Soliño, presupónselle que sabe deste tema. De feito, moito máis que calquera dos demais que estamos aquí, hai que dicilo claramente. Por lo tanto, debo concluir que a motivación para este escrito é, unha vez máis, entorpecer e estar en contra de calquer obra que os veciños e veciñas poidan percibir como positiva. Deus nos libre que pensen que o goberno fai algo ben. E digo isto porque solicitar cousas que xa existen e constan nos expedientes aos que vostedes poden solicitar acceso cando queiran, pois é un pouco extraño. Por exemplo, o informe da AXI, emitido o 8 de maio, e que, se me permite, vou ler, ela leu un pedaciño, vou ler algún outro entresacado moi breve. Con data do 2, o equipo de vigilancia de explotación emitiu un informe de campo tras visita. O 8 do 5, o enxeñeiro facultativo do servicio da AXI emitiu un informe sobre a solicitude presentada. E a resolución que ven nese informe da AXI, autorizar, como dixo a concelleira, ao Concello de Cangas a execución das obras contidas na memoria. Incluso entran algúns tipos de detalles sobre como debe facerse iso. Por exemplo, autorízase a ampliación do acceso existente desde a Rúa Aldea da Riba nunha longitude adicional aproximada de 2,5 metros, como resultado da cesión por parte da parcela que fai esquina para ampliar a dita rúa. Incluso as obras de pavimentación da nova superficie do acceso, demolición e reconstrucción do peche, consoante a descripción e características contidas na memoria. E, por último, xa deste informe da AXI,
pavimentarase a ampliación da superficie de acceso co mismo material co acceso existente. O sea, está pedindo un informe que ten aí desde maio no expediente e pode acceder a él cando queira. Despois, solicita tamén o informe do arquitecto municipal, que tamén consta no expediente, ou o proxecto, que tamén está no expediente. Entonces, poden ver todo isto cando queiran, e destos voulles tamén facer unha lectura moi breve, porque aquí a min sí que me controlan o tempo con bastante seriedade. Di, por exemplo, esta parte do informe. A totalidade da parcela na que se atopa a actuación obxecto das obras foi cedida para a ampliación do viario municipal e está incluída dentro do sistema viario, unha vez feita esa cesión, xa que constitúe un adelanto de cesión para axustarse ás alineacións das normas e poder ampliar o vial con unha beirarrúa, etc. etc. Vale. Ou esta outra parte. En caso de que polo Concello se procedese a realizar calquera obra no dominio público, e esa parte está no dominio público, como acabo de leerlle, según o informe que consta no expediente, e resultase afectada a obra ou instalación a que se refira a presente licencia, será por conta do promotor ou Concello quen se teña que facer cargo do traslado, adaptación, reposición ou calquera outra actuación que resultase necesaria, neste caso o muro. Vale? Entonces, non sei exactamente que máis quere, porque da súa petición o único é o punto cuarto, donde solicita, sinala vostede que falta a sinalización horizontal e as aceras e que tomemos medidas, vale, nese caso direille que en canto a esa sinalización estáse procedendo a facer unha vez concluída a obra, non antes, evidentemente, non vamos facer a sinalización antes de concluir a obra. E, por suposto, esa sinalización contempla un aumento da seguridade da vía, incluído, por exemplo, algún novo paso de peóns ou a sinalización do paso para peóns nesa ampliación. Entón, sí. Por lo tanto, non sei exactamente do que pide, que é o que falta, e, por lo tanto, imos votar a favor. Quédame outra máis, non? Nun principio, vamos a aceptar o que esa emenda que nos propón a V de solicitarlle tamén á Diputación esa información ou se existe esa financiación ou non. E despois tamén, en referencia a todos estes informes que se están facendo, non vou entrar a valorar se os informes son máis válidos, menos válidos, iso xa habrá outra xente que os poida interpretar e valorar. Segundo, o tema do informe da Consellería de Infraestructuras, lógicamente que te dan un informe, como dixeron ustedes, antes de facelo. Pero o que quería saber é se se asusta por o que se solicitou con esa memoria valorada que se presentou, se o que se está executado se asusta a esa autorización. Iso que pretendo eu, se asusta, porque moitas veces enviamos algún dibuxiño e despois facemos outra cousa. Eu creo que aí van por aí os temas. Pois sí. Despois, incidir que o Partido Popular non está en contra de que se ensanche esa entrada da aldea de Arriba. Eu non estou en contra. E nós non estamos en contra. A queremos máis ancha. Iso que pretendemos nós. Que se asuste este muro, as alineacións, para ser esa entrada máis ancha. Iso que queremos nós. Fixestes unha entrada escasita. O que pedimos é que de unha vez que se fai e se gastan os cartos públicos, que se faga ben, que se faga en condicións, se faga seguindo as regras, as normas urbanísticas que rigen este Concello de Cangas. Estas normas son vixentes tanto para os cangueses como para o propio Concello. Estas normas son ben claras, e son ben claras que o Concello as obriga tamén a cumprir o resto dos veciños. Esas normas definen os seguintes termos, como é o retranqueo. O retranqueo enténdese, isto está das normas, o retranqueo por situar unha fachada ou parte dela nunha distancia por detrás da alineación
oficial ben por obriga urbanística, ben por vontade da propiedade. No caso que nos ocupa, o cierre está no medio da vía e faltanlle 2 metros para estar nesta alineación. As cercas e cerramentos están definidas pois nas nosas normas, chamase así a materialización dos lindeiros con elementos que couten o libre acceso aos predios. As cercas asustaránse a unhas determinadas particularidades. Elas son, os cerramentos presentarán unha franxa maciza de hasta 90 centímetros. Ali incumpren, ali hai máis de 2 metros cegos. Sobre o basamento, sobre eses 90 centímetros, as nosas normas obligan a poñer unha celosía lixeira, un enreixado, etc. Ali incumplen, porque non hai unha celosía, hai un muro cego. Resumindo, dende o Concello, os veciños pídenlle asustarse as normas, senón expediente multas. E aquí ustedes fan o que queren e sin cumplilas. Como dicen antes, estamos a favor dun ensanche según as normas urbanísticas en vigor. E considero compatible un ensanche da entrada á aldea de Arriba coas alineacións e os parámetros dos muros das normas. E iso é facer ben as cousas. Segunda quenda. 3 minutos. Ben, decir que cando a alternativa se lle dá acceso non consta o informe do técnico municipal como tal informe, porque decir se é un chan rústico ou non é, se é urbano ou non é un informe, deixémolo claro, porque ese sí que existe, ben, senón estamos falando de outro tipo de informe. Tamén é certo que hoxe a concelleira foi intelixente, falou do informe, pero non falou do artículo ao que se refiere o técnico municipal. E sabe por qué? Porque senón lle diríamos que non cabe esa posibilidade nesta situación. Ben? Porque nós tamén nos preocupamos de prepararnos as cousas cando vimos a pleno, inda que digan que non. A non nos preocupa que nese ámbito e en moitos outros os veciños e as veciñas moitísimas veces teñen que facer cesións que son, que lle supón para eles cuestións preocupantes nesas cesións, pero teñen que cumplir a lei, porque a lei xa aprobou nesta corporación no seu momento. E neste caso, o Concello, que é o promotor da actuación, está incumplindo a norma que el mesmo aprobou. Incumplen os parámetros, que xa non me vou meter porque xo explicou perfectamente e controla máis que calquera dos que estamos aquí, o concelleiro do Partido Popular, incumple a altura, o acabado, a cesión, incumple todo eso. E non existe un informe xurídico e técnico previo a esa cesión para decir que se está facendo de forma correcta, que é do que estamos a falar aquí en todo caso. Moitos veciños desa mesma rúa, en zonas anteriores, tiveron que facer as cesións que marca a lei. Ben? Entón, eu podo chegar a entender perfectamente que estén molestos coa situación. Pero que máis o preocupante é que coa cesión que se fixo non se resolve o problema que temos. E o que aínda todavía é máis preocupante é que cos cartos limitados que ten esta corporación, cada vez que se fai unha obra, al menos facela ben e facela para que dure moitísimo tempo. Sei que esta é unha moción polo muro e agradezo que se incluya o da Deputación, porque me sorprende que cartos metidos nunha propiedade privada valga para meter nun proxecto do Plan Concellos. Recoñezo. Quixera ver esas cesións como se aceptaron na Deputación. Pero é certo que tanto a AXI como a Deputación, se ten unha cesión, quen incumple a norma é o propio Concello. Ben? A mí me preocupa máis a obra. Estamos nun sitio... Onda vai o tempo, sí, Victoria. estamos nun sitio complicado en cuestión... Como me despiste falas toda a noite. En cuestión de saneamento e abastecemento, e se reduciu o tubo a metade do existente. A metade do existente. O día que se levanten algunhas arquetas, doblaches o tempo. Queremos que o vas a expliquen. seguir falando, por favor, hombre. Que 5, falaches 6. E antes a falache outros 6. Jesucristo. Veña, seguinte intervención. Antón. Bueno, primeiro de todo, unha vez que ese veciño fixo a cesión, creo que se dixo antes, e como din os informes, iso é parte do viario público. Non é
por lo tanto, a actuación é sobre viario público, non sobre a propiedade privada de ninguén. E, en segundo lugar, o técnico municipal deixa claro que informa favorablemente esa obra porque se asusta ás determinacións urbanísticas establecidas ao respecto nas normas subsidiarias. Por lo tanto, si temos todos os informes favorables de todos os técnicos municipais máis os informes sectoriais, me quere decir exactamente vostede en que nos podemos basar para decir que está mala obra? Digo, nós, o goberno, porque máis informes non podemos pedir. Máis informes non podemos pedir. O público ten que guardar silencio sempre. Veña, continuamos. Pero, que hai que explicar? Vamos a ver. Sí, creo que non agotei o tempo, non? Antes, aí non me queda un poquinho. Vale, gracias. Vamos a ver. Ese señor, se en algún momento decide executar algunha obra na súa parcela, terá que facer o resto do retranqueo. E o que fixo foi unha cesión voluntaria de 2,5 metros ao viario público. E ninguén lle exime de facer o resto da cesión se en algún momento se ve obligado por a realización dunha obra nesa parcela. Ninguén. Non queda eximido en absoluto. E, polo tanto, o que se fixo desde o Concello é arranxar o que xa era parte do viario público. E se non se quere entender, pois moi ben. Mantemos o silencio e damos paso á última intervención. 3 minutos. Noutros momentos, en outras legislaturas de diferentes cores, sempre que se tuvo que facer unha cesión anticipada, facían enteira, non eran cachos. Sempre, sempre, sempre. Señor Antón, aí siguen faltando metros. A alineación do muro é a que é, non é no medio do que o vial. É unha pregunta interesante, unha pregunta-resposta. Cal foi o motivo polo cal fan un muro a medias no medio da tal e incumplindo o que son as normas? Por que non o puseron no seu sitio? Por que non o poñen? Xa que teñen que gastar os cartos, por que non o poñen na propia alineación? Cal foi o motivo? Tanto na vida como no traballo as cousas podense facer de dúas formas, unha ben e outra mal. En este caso, ustedes elixiron gastar os cartos e facer mal, unha solución a medias. Por unha vez que pasan de facer nada de nada a facer algo e fanno mal ou fanno a medias. Isto que fan ustedes é abrir unha caixa de tronos, construen, avalan e dan garantías a este tipo de actos xenerando xurisprudencia no urbanismo do Concello de Cangas. Xa que ustedes fan un muro sen cumplir alineacións, sen cumplir os parámetros dos muros das propias normas do Concello, basándose en provisionalidade, artigos, informes, etc., etc., o resto dos veciños, de aquí en diante, pola mesma regla, polos mesmos informes, polos mesmos actos deste goberno tamén van a poder poñer os muros, como fan vostedes, na mitad dos camiños, se retranqueo, alegando o mesmo que están ahora mismo respondendo vostedes. A ver, porque ustedes sí e eles non. As regras son as mesmas para vos e para os veciños, para veciños e para a administración. Como dixen antes, estamos a favor do ensanche, un ensanche según as normas urbanísticas, sendo compatible ese ensanche da entrada da aldea de arriba coas alineacións e cos parámetros que marca o muro. Respecto da sinalización, apuntar que moitas veces nas obras, cando hai, sobre todo en obras nas que hai risgos de coches, vehículos, etc., etc., existen unhas cousas que se chaman vallas, cintas, etc., etc., e pintura de color amarelo para poder señalizar e protexer a eses viandantes. Nada máis. Ben, como parte implicada en primeira persoa, porque ademais eu fui unha persoa que estuvo falando co veciño, ao que lle agradezo esta cesión. O primeiro que vou decir é que o asombro dos veciños é ostra, vaise ampliar isto despois de 40 anos. Alguén conseguiu algo. Ben, estou falando eu. Vale, cando eu termine, logo en rogos e preguntas, podedes falar todo o tempo que queirades. Perfecto. Como manifestou o concelleiro, eu pois son unha persoa que non teño formación en urbanismo
Eu, como alcaldesa, teño técnicos municipais que son tan capacitados como calquera outros e non retorzan a verdade e as leis. E sei no que o arquitecto municipal falou co concelleiro que trae esta moción. Eu estou segura de que no fondo bueno, ben, pois non falou. Retiro. Ben, correcto. Pero vou non explicar eu porque eu teño que trasladar ao público o que lle traslada o equipo. Perdón. Xa o retirei, queda tranquilo. Ben, non estou inventando. Vale, ben, xa dixen que xa o retirei. Podo continuar? Vou coa verdade. Que é o que vou facer? Ben. Pero, de todas maneiras, usted debería de saber o que é máis técnico que todos os presentes aquí. A cuestión está que dende a alcaldía se negocia con un veciño e se lle di hai esta opción. O Concello ten unha opción en aquel momento. Aceptamos 2 metros ou nada. Que preferides, 2 metros ou nada? Pois eu non. Pero como a decisión a ten que tomar o goberno decide 2 metros. O técnico municipal, sí, pero a expropiación podría levar moitísimo tempo. E había oportunidade de facelo agora. Non vou a estar a debatir co público. O que quero decir é que o técnico municipal decía que, efectivamente, o artículo 89 recolle unha opción que é válida para o Concello e que di desta maneira, fai referencia a usos e obras provisionais. Eso é o que fai referencia ao artigo 89, que é o que lle di o arquitecto a esta alcaldía. E lle di, señora alcaldesa, se ese veciño pedira unha licenza para el facer unha obra, tería que irse á alineación. Pero se fai unha cesión en beneficio de todo o pobo de Cangas, no ben común, en favor do ben común, o Concello ten a posibilidade de executar unha obra provisional, que foi o que explicou o señor concelleiro. Home, xa o di o título. O título xa di usos e obras provisionales. Artigo 89. Pois, non me estou inventando nada. Eso foi o que me dixo a min o técnico municipal. E o di no título, fala de obras e usos provisionais. Obras e usos provisionais. Non vou ler nada porque vostede fai a interpretación que queira. Home, está falando de obras provisionais. É o artigo que fai referencia a obras provisionais. Non obstante a obrigatoriedade da observancia dos plans, podrán autorizarse usos e obras de carácter provisional en solo urbano non consolidado ou solo urbanizable e terreos afectados a sistemas xerais en tanto non se inicie o procedimento de xestión correspondente, sempre que non estuveran expresamente prohibidos polo planexamento xeral nin pola legislación sectorial, que non o está. Os usos e obras provisionais deberán cesar e derribarse cando houbera acordado o axuntamento, sen dereito a indemnización. A autorización aceptada polo propietario farase constar baixo as indicacións, condicións e no rexistro da propiedade. As obras executadas para usos provisionais haberán de ser as mínimas e imprescindibles para permitir unhas instalacións facilmente desmontables. Non se admiten como usos provisionais os residenciais non os industriais. Non vexo eu que falte nada. E aínda que eu non estou falando de vontade de nada. Como que vontade? O arquitecto fai un informe que avala esta obra. Eu o que digo é, se vos o que vos gustaría, por vontade nos meteríades na cadea, pero por gusto vou, tamén cho digo, por gusto vou, facemos unha cousa boa, vou con gusto, Perfecto, e a túa interpretación, a interpretación do arquitecto municipal é outra. E eu non son arquitecto, polo tanto, eu non vou entrar en debates técnicos. Eu fixen unha pregunta aos departamentos técnicos do Concello, dixeron, adiante, señora alcaldesa, podemos ganar 2 metros en un vial que é un perigo. E a señora alcaldesa agarrouse a eso. Punto final. Punto final. Non o creo, francamente, non o creo. Ben, terán que discutilo co arquitecto municipal, non conmigo. Xa está, eu creo que quedou suficientemente explicado como foi o proceso, punto por punto. E digo, o reitero e o defendo, estou moi satisfeita con esa obra e moitos veciños me transmitiron a súa satisfacción tamén. Evidentemente, eu quería ser alta dejada e non son como son, que lle vamos a facer? Que de verdade, a realidade é que é. Bueno, pareceme ben.
Vamos a votar, que ademais estamos todos a favor, porque non entendo tanta discusión. Eu só quería que a xente entendera cal foi a tesitura da alcaldía. Era 2 metros ou nada, ademais avalado polos técnicos municipais. Eu máis non podo facer, porque eu non son a técnica municipal. Pois bueno, grazas. Vamos a votar. Votos en contra. Grazas, Sergio. Abstencións e votos a favor. Ves, e ademais estamos de acordo. Por unanimidade, ni máis ni menos. Non, está todo, si xa está todo feito. Bueno, en fin. Home, evidentemente non vamos a tirar o muro. Salvo que non lo ordene un xuiz. Bueno, pero ao Concello terá que facer o que mande a xustiza. Dios nos libre de que non sexa de outra maneira. Bueno, temos as dacións de contas a dispor dos concelleiros e concelleiras. O que? Había que corregilo porque había que votar, me imagino que incorporarlle alternativa. Pois perdoade porque non me acordei da emenda, pero repetimos. Exacto, aí na emoción. Pois entón, primeiro temos que aceptar a emenda. Podes decirnos como queda? Da igual a redacción, é dicir, que se lle pida un informe á Deputación tras o remate desa obra. En cuestión económica tamén. Por decir algo serio, que conste que xa foi unha denuncia a APLU e a APLU pechou o expediente porque non había base. E xa non lo comunicou, pero bueno. Votamos a aceptación da moción despois de que o Partido Popular acepte a emenda. Vale. Votos en contra da aceptación da emenda. Me parece un pouco ridícula en sí mesma, pero bueno. Pero por que nosotros? Si non tiene que aceptar. Nos non aceptamos a emenda. Xa estamos un pouco perdidos. Ustedes a votar a emenda. Claro, non aceptamos a emenda porque non parece que tiña ningún sentido. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aceptada a emenda, agora se vota a moción coa emenda incorporada. Votos en contra, abstencións e votos a favor. E queda aprobada por unanimidade igual que antes. Claro, por un punto en contra non vamos a aceptar o resto de puntos, estamos a favor. Bueno, o que estábamos dicindo, as dacións de contas están a disposición dos concelleiros e concelleiras. Agora temos o punto de rogos e preguntas para os concelleiros e concelleiras. Sí. Boas noites. É un rogo, a alcaldesa, e antes de facer o rogo quero realizar unha parte expositiva para o mesmo. Con respecto ao mini-meeting feito pola alcaldesa ao final do punto do tasazo da recollida do lixo, debo aclarar que faltou a verdade en varios aspectos. Atacou o Partido Popular criticando que fomos os culpables de que non se levara a cabo un proxecto pioneiro para a planta de recollida. Voulle explicar, porque, lóxicamente, vostede non estaba no ano 2001,
cando se empezou a facer a obra, ningún de vostedes, que o proxecto era moi bonito, pero o mellor era para facelo en cíos e ons, porque non había chan ninguno. Iso de facer proxectos no aire e non ter chan adquirido, quen tuvo que molestarse en conseguir o chan para facer o proxecto que desgraciadamente non cabía foi o Partido Popular. Eso de facer proxectos así, por iso lle digo que falta verdade. Falta verdade con Sogama dicindo de que no ano 2008, cando se aprobou a ordenanza 2008, xa pasaba os concellos a pagar a Sogama. Falso. Foi no 2013, cando se acorda facer un plan de refinanciación polas débedas, donde se pagaba Sogama a través dos concellos, pero non foi no 2008. Estou falando eu, creo. Non lle faltei o respeto en ningún momento a vostede, ni a interrumpir. A ver, pero nos vamos a poñer a facer aquí unha disertación inmensa, estou facendo fora do punto. Por favor, cale o rogo. A vostede interrumpina? Non, pero é que entonces aquí non acabaremos nunca. Bueno, pois ora estou facendo a parte expositiva do rogo. Falou de Sogama e de que no ano 2008 foi cando se fixo. No, foi no 2013. Pero é máis, dixo vostede que ora coa nova ordenanza... Que? No, non hai, non hai. Di vostede que coa nova ordenanza vaise poder pagar a través da ordenanza a Sogama. Falso, porque non revisou ni o orzamento da Mancomunidade. O orzamento da Mancomunidade establece que o Concello de Cangas ten que seguir aportando 500.000 euros para Sogama. Por iso, deixe de enganar. Está no orzamento da Mancomunidade. Revisa a documentación, por favor. E para rematar, fala vostede de que hai poucos casos de risca e que non se incentivou suficiente, que posiblemente houbera máis persoas apuntadas. Vostede leva 1 ano e 9 meses de presidenta. Que fixo vostede para que houbera máis persoas apuntadas para isto? Absolutamente nada. O rogo ven agora. Non faga demagoxia e cumpra coa vontade da maioría do pobo representada aquí por 11 corporativos. Leve este acordo e defenda a vontade do pobo de Cangas anulando esa ordenanza fiscal na Comisión Informativa do LUNS, si quere, e non sea cómplice do tasazo de meter a man no bolsillo as canguesas e os cangueses. Ese é o rogo. Vitoria, cedoche a palabra. Por iso lle estou cedendo a palabra. Eu vou ser rapidiña e non necesito ni que me contestedes as preguntas nin os rogos. Ben? Bueno, os rogos xa non hai que responderos, pero... preguntas. Me preguntan cuándo o pintado do Keniata e, por favor, cuándo se van a quitar os contenedores diante do instituto. Me preguntan tamén cando se vai facer o control de plagas, porque, claro, depois xa sabemos o problema que temos, principalmente nos centros educativos, pero tamén en outros ámbitos. Sabedes xa o problema que temos habitualmente con ese tema. Ben? Xa solamente son as preguntas. Nos rogos. Me imagino que todos e todas sabedes que un autobús deixou a parte da nosa poboación en Vigo outro día a última hora porque non lle chegaba os asientos para todos os veciños, entón o meu rogo é que esta corporación, por medio da señora alcaldesa, que solicite por escrito a ver se hai posibilidades de que ou ben reforcen esa liña de autobús ou ben reamplíen o horario de barco. Aí estaremos apoiando esa solicitude porque nos parece increíble. Un rogo de que se lle pida á Xunta que intente resolver que ocorre na autoestrada entre o Bosque Encantado e a frutería de Aldán, porque inda que se arreglou na época do noso mandato, o chan volveu a fundirse outra vez. Entón, algo hai debaixo que evidentemente supón isto. Hai unha praza de mobilidade reducida entre os contenedores cerca do Froiz, na Avenida de Galicia, pero na zona do Froiz, que quedou entre os dous bases de contenedores. Entón pedimos que, por favor, acumulen os contenedores hacia un lado e que pinten que a volvan a pintar porque non se ve e que además se poña nun sitio que realmente sexa accesible, que para iso é unha plaza de mobilidade reducida. Ben? Un contenedor marrón en Longán, de verdade, o veciño do primeiro non sei como non nos matan. Aquilo é morrer
ver, de verdad, levan siglos sin lavalo, sin vacialo, e é marrón, é orgánica, o sea, iso morres. Ben, entón, por favor, que o limpen ou que o saquen dali, xa non sei cal é. E o meu último rogo, que posiblemente, bueno, pois a xente a mellor non lle parezca tan importante, a min doeume a vista e o oído e o teño que decir, é que, e é un rogo, non é unha pregunta, que quede claro, solamente pido que un concello, que unha administración local como Cangas, cando se fai o diseño dun examen que eu lín na prensa e o único que puiden acceder é o que constaba na prensa, debe evitar calquer formalización que poida interpretar a discriminación, aínda que sexan nas respostas erróneas, aínda que sexa nas respostas erróneas, moralmente e socialmente. No século no que estamos, que unha administración pública, como o Concello de Cangas, poña certas opcións de resposta en un tipo test, sexa pa quen sexa, de verdade, que, por favor, controlade eso, porque non me parece de recibo, e tampouco me parece unha broma. Se é unha broma, me pareceu bastante macabra, e o digo moi sinceramente e moi enormemente seria, con respeto. Xa acabei. Tanto polo rural como aquí no casco vello, Telefónica está sustituindo os antigos postes de madeira por uns de plástico, de PVC. Así como os sacan, poñen os outros ou poñen os novos, pero están deixando ao redor dos postes pedras e material do que están sobrando, o sea, están enchendo que son o rural de restos ao redor do que son dos postes. Solicito que o rogo, que falen coa empresa, e que ese material é sobrante que o leve. Bueno, comentando un pouquiño máis ao meu compañeiro, decir que eu non sei esta xente, a empresa que o está facendo, si ten que ter unha licencia ou que ten que ter algo, porque a min, personalmente, había un poste na miña finca, entraron, destruírome as plantas que tiñan unha jardinera e colocaron o poste este. Eu, a verdade, que gustaríame que alguén mirara eso. Quería pedir tamén que se estudiara e se buscara de alguna maneira que se puderan adaptar unhas plazas para parar e poder recoller as persoas que veñen en transporte tanto marítimo como terrestre, porque a verdade que ali non hai maneira de poder parar, antes de facer a obra que se fixo de urbanización, aínda se podía parar algo, pero agora non. Entonces, o que non podemos estar no medio da carretera para coller a alguén. E agora, cando vai a vir o inverno, vai ser moito máis gravoso. Outra cousiña que sí que quero pedir, que me parece urgente, que se debería facer antes de que veñan as choivas, e que está ben que se limpiaran as carreteras, como se limpiaron as ervas, da que fora tarde, pero bueno, se limpiaron. Pero agora pon en descoberto que nas cunetas están todas cheas de terra. Entón, cando veñan as augas, vai desbordar e romper as carreteras e facer moito daño. Entón, eu rogaríalles a vostedes que, por favor, que se limpiaran as cunetas. Se non se pode facer máis, que se faga menos, pero que se vaya facendo, que se faga ben. E, por último, esta vai para Antón. Sinto moito, vouche faltar o respeto, vouche decir que eres unha persona que me mentiches, que me termina, que quero, eres unha persona que me mentiches, eu creín en ti, porque en principio eu creo nas persoas e creo nas voluntades. Ti sabes, ti dixéchesme a min que desde que ti chegaches que non ibas a dar unha alta de obra nova mentras ti personalmente non comprobaras que as urbanizacións e as cesións estuveran correctas. Ti sabes perfectamente que levamos a Asociación de Veciños, nós, e eu en particular, peleando por unha urbanización na nosa calle que se fixo mal, tanto a cesión como a obra de urbanización, e me entero que lle destes a alta. Por tanto, dígoche que me mentiches e que para min eres un mentireiro. Nada máis.
Ben, eu teño un rogo, e é un rogo de moitísimos veciños e veciñas de Cangas, e é que, bueno, sobre todo xente do comercio e xente da restauración, todos os contenedores que movestedes, vale, que volvan ao seu sitio. Os do Instituto, creo que é o cuarto pleno no que pedimos que se quiten de ali. Considero que xa deberían estar no seu sitio, igual que considero que xa debería estar pintado o Keniata. Os contenedores, que é unha vergoña. Moi boas noites a todos. Para empezar, que nadie se moleste, pero quero decirvos unha cousa. Me gustaría, porque creo que a xente que está aquí como a que está na casa, eu creo que están flipando. Flipando no sentido de como se levan os plenos. Isto parece un cachondeo, para min polo menos me parece, creo que non somos nada serios e creo que é un rogo que a partir de hoxe os próximos plenos sean un pouco máis serios. En todo caso, me gustaría empezar por unha pregunta. Fai un ano, a señora Sagrario, non vou a dicir que prometeu, pero sí que dixo que o Alondras este ano tendría o campo cambiado de césped. Eu estaba ali presente, o INNA. Este ano, pois, de alguma maneira, un valiente, un capitán, foi capaz, e foi quen, de dicir as verdades. O campo está sen cambiar. Abucheos, o señor concejal que en estes momentos está, e como non, tanto a señora alcaldesa como o presidente do Alondras, hai que dicilo tamén, pasaron de puntillas. Decir, eu marchei dali sin saber cando se vai a comenzar a obra. Levamos un ano ou casi 2 anos, pasaron todo o mundo de puntillas o outro día, os xogadores están pois con problemas físicos, os pais que estaban ali na grada, todo o mundo protestando, e salimos dali como entramos, sin saber cando se vai a empezar a obra. Por iso, unha pregunta, quero facer a pregunta de cando se vai a empezar, por fin, esa obra, ou se vai a comenzar ou non. Seamos serios, se me quere responder agora ou se non por escrito. Ese proxecto está... Ainda non acabei, Digo, se queres responder, se non... Ese proxecto está en fase de licitación. Neste mesmo momento estás esperando por un informe dos redactores do proxecto para que se xustifique todas as certificacións que se pediron, porque, como sabedes, a Administración non pode poñer certas trabas na contratación faltando a concorrencia. Entón, necesítase ese informe. Unha vez este ese informe, publicarase. Unha vez publicado, haberá 13 días para presentar as ofertas e aí farase. Evidentemente, o ano pasado non se podía facer o campo de Alondras porque económicamente era inviable. Por moito que se prometan as cousas, hai un procedimento legal que leva moito tempo. Despois, o proxecto chegou aquí, non sei, non quero decir tampouco, pero chegou aquí a mediados deste ano. Entón, evidentemente, unha vez chega o proxecto, despois hai que licitalo. E, evidentemente, o Departamento de Contratación ten que sacar miles de contratos máis, ademais que este. Entón, esta obra farás este ano, evidentemente, pero hai que entender tamén un pouco como funciona a Administración e os seus tempos. Os cartos están aí reservados, o proxecto está aí, podedes pedir acceso ao expediente e saberedes como está ese contrato. Podo continuar. Me parece increíble que alguén prometa algo, para iso eu sería capaz de decir, oye, pois mira, non sabemos aínda, pero que desde un altavoz no cal hai, pois non sei, 300, 400 persoas, que prometa que po ano que ven tedes o campo listo. Eu non sei o que leva todo ese papeleo, pero levades un ano, levades un ano. Pero bueno, iso como todo. Sigo, aínda non acabei. Me gustaría tamén, vostedes que tanto presumen de que parchean, de que asfaltan, eu o dixen aquí varias veces, creo que non minto, eu dixen ao señor Antón, creo que foi a él incluso que me reprobou, lle comentei que non fai falta, ahora mismo non só en parchar, hai camiños, carreteras, eu non ollo a nadie do goberno que diga, pois vamos a asfaltar, ou non miro os feitos.
Están as carreteras, a maioría, moitas das carreteras polas cales non se poden nin pasar. Non fai falta xa emparchar, hai que asfaltar. Por iso rogo que dunha vez por toda fagan unha partida para asfalto, non para parcheado. No, aínda non acabei. Me gustaría tamén saber, e pregunto, fai non moito, na prensa saliu de que uns drones non israelitas ni da Unión Soviética iban a facer un traballo no cementerio, se non me equivoco, non? Creo que algo saliu na prensa. En este caso, eu denunciei por parte de moita xente que no cementerio de Cangas, como pode pasar en calquera, con fotografías incluídas nas cales salieron na prensa, cando chove, hai filtracións nos nichos. E cando hai filtracións nos nichos, os nichos énchense. E a porquería, por chamarlo dunha maneira, que sale dai dentro, van discurrindo por todos os nichos. A mellor non é a palabra porquería, pero, vale, a porquería, perdón por o couso, me refiro ás aguas que salen de aí, non estou pensando nas persoas que están dentro, non me interpreten mal, que vostedes para interpretar mal. En todo caso, eu creo que non é a primeira vez que o digo, non fan nada, me gustaría saber se teñen previsto, xa que vostedes dicen que iban a ver cuns drones ou que hai algún problema aí, non sei se empezaron a facelo ou non. E rogo que dunha vez se poida facer algo. Outra cousa máis e acabo. Eu non quero ser repetitivo ni nada, pero hasta as 12 da noite aquí parece que todo o mundo temos prisa. E hasta as 12 da noite hai que apechugar, amigos, hai que apechugar. En todo caso, me gustaría saber como está o tema da piscina. Bueno, a ver, seamos serios, hombre. Vale, pois a ver, ainda non ha acabado, Me gustaría saber que se vai facer, ou se tedes pensado facer algo, porque, bueno, a mí me chegaron as fotografías da piscina, dos elementos deportivos que hai ali, e aquilo é unha auténtica vergonza. Non sei se vostedes van a facer algo ou teñen pensado. Entonces, me gustaría, porque é un problema para os que están utilizando ese servicio, con máquinas que están completamente estropeadas, oxidadas. Claro, cando un non atende, así nos vai. Bueno, vale, seguramente que ten que contestar, pero non é maneira, non hai maneiras. Pero bueno, o que decía, non aprendemos nada. Quero dicir, para o seguinte pleno seguimos igual, non pasa nada. Con isto se acabei. Fagan o que queiran. Boa noite. A ver se agora vai. Ben, pola miña parte, vou volver co tema da Rúa Estrela. En este caso, vou preguntar, agora que xa está casi rematada a obra, pois unha pequena pregunta, que é saber o motivo polo cal, inicialmente, se numeran todas as pedras orixinais e, posteriormente, esa numeración non se utiliza para nada e a súa colocación é totalmente arbitraria. A ver, ahora vai. Bueno, daquela maneira. Básicamente iso, por que se gastan uns cartos en numerar as pedras orixinais para logo colocalas de forma totalmente arbitraria e nin sequera todas, básicamente. Saber a motivación. Sí. Bueno, pois eu vou a recordar as preguntas que siguen sin contestarse dende fai xa casi 5 meses que estou repetindo preguntas e, bueno, vou reducilas porque hai algúns compañeiros que xa fixeron as mesmas preguntas e non vou a repetilas, como é a Pintado da Rodeira, pero gustaríame saber como están os espellos despois do temporal do ano pasado, que siguen sin colocarse, cando se van a poñer no Freixo, na Rosada e na Boubeta, que hai algún máis que están aparecendo pouco a pouco. Sabe cando? A ver, xa cho contestei no último pleno. Estánse cambiando
a medida que se van facendo, esa e outros cambios dentro do Departamento de Sinalización. Porque non é só cambiar espellos, e de feito me consta, e seguro que ti tamén, que se cambiaron bastantes. Perdoe, os que estou revisando eu non se cambiaron todavía. Preguntaré a mis Home, pero compañeros que se si nas cambiaron parroquias... outros. Mira, na saída da autovía, na subida, hai un que se cambiou. Outra ali, ao final da rúa do Freixo, cando chegas á curva, aquel tamén se cambiou. Deberonse de cambiar por menos 4 ou 5. Comprométome a pasarlle un listado cos espellos que están sin Pareceme colocar. ben. O listado xa o temos. Non o tedes porque entonces non cambiasedes casi ningún. Vamos a ver, hai moitas cousas que hai que facer, non se poden facer todas dunha vez. Non é que non haxa vontade nin que haxa descoñecemento. Todas non, algunhas sí. Hai que marcar prioridades. Perfecto. Pero sí que se respondeu. A mes me acordo claramente de responderlle. Repito, non lle din unha data, eso non quere dicir que non sexa unha resposta. Non teño ningunha resposta das miñas preguntas que fago. Gustareme que as preguntas... Pero revisa a videoacta. Isto que estou facendo agora é unha resposta. Pero estou recordándolle que durante este mes non se colocou ningún. Pero eso non quere dicir que non che respostara. Eu ni siquiera che dou garantía de que ese que me estás preguntando se vai a cambiar este mes. Cando tes unha data, a mí dame unha data e despois xa non espero esa data. É que unha data é a resposta que ti queres e a resposta que che dou é a resposta que che dou. É dicir, que non che guste a resposta non quer dicir que non sexa unha resposta. É un silosismo lóxico básico. É unha pregunta moi sincera, señora Araceli. Sabe cando se vai a colocar os espellos? Non sei cando se vai a colocar concretamente ese espello concreto. Esa é unha resposta. Xa estamos satisfeitos coa resposta? Bueno, perfecto, pero unha resposta. Seguimos. Os contornados do Io Rodeira, se preguntou a miña compañeira Loli. Reglamento, lo pasa que non está o Concelleiro de Porta, reglamento de uso de instalacións de Rodeira, do Keniata, sabe para cando vai a estar? Trasladareille a súa pregunta ao concelleiro, pero xa hai un regulamento. Si, o que fixen eu cando... Bueno, pois xa hai, entón non entendo ben cal é o problema. E a máis é a segunda vez que o pregunta, ou a terceira, xa non sei. Creo que xa van 4, Despois, con respecto á licitación, que xa falou o meu compañero do Alondras, gustaríame saber como está o do Gatañal, porque é a segunda tamén que teñen aí pendente. Non sei se van salir todas xuntas ou... Salen todas xuntas? Para cando esa licitación do Gatañal? Parrelles está. Están agora mesmo coa licitación tanto do Gatañal como do Alondras. Sairá cando teña que sair, é dicir, vai a sair xa, pero a licitación axudicarase cando toque, é dicir, vai haber prazo de presentación de ofertas, hai varias mesas de contratación, non sabemos o que vai a pasar, non sabemos cantas empresas se van a presentar, como hai que valorar, non che podo dar unha data, porque iso sabe o calquera persoa que entende como funciona a administración. Estamos agora mesmo con iso, o Departamento de Contratación está agora mesmo co Alondras e co Gatañal. Si, ata de agora estivo con outras cousas que se sacaron tamén, non pasa nada. Visión, que si a sabe ben, se non, pois, cando sepa me a pode decir. Pero, bueno, continuo coas preguntas. Con respecto a outra licitación que está pendente de salir, que son a xestión de comedores, teñen tamén algunha data prevista para sacala? Perdón, está contratado, hai un contrato menor para 2 meses, xa levan gastado creo que un mes, gustaríame saber se ten previsto para renovar esos 2 ou van a sacar o novo contrato. O contrato hai unha memoria económica de todo o primeiro trimestre e está así. Si a licitación ten que sair agora, sairá despois da do Gatañal e do Alondras, evidentemente. Moi ben. A ver se antes de Reyes temos toda a licitación, por si teñen que pedirlos. Despois, fai uns meses, antes do Bran, recordei que a saída, ao horario de saída do CEIP de Coiro está sendo un escándalo. Retomáronse as clases, siguen o mismo escándalo e con moitas queixas veciñais, incluso con algún daños en vehículos. Gustaríame saber se están tomando medidas ou non para iso.
Coméntolle que non chegou ao Concello ni unha sola queixa. Ni unha. Nin da dirección, nin da AMPA, nin de ningún pai. Presenten as Sí, queixas. claro, por suposto, porque o adivinar non son. Perfecto. E aparte, por outra Pero parte, gustaríame- haberá que mandar a Garda Civil, que é a que ten que exercer a función en esa Dame estrada. igual, como si quere ir vostede Sí, ali sí, a os mirar o geos, tráfico. claro que sí. No, estoy faltando al respeto. Veña, que se estamos acabando. Hermosa, no quiero faltar al respeto. Axa paz, Es que me llamaste. axa paz, por favor. Veña. Hombre. Con respecto... José Luis, por favor. Situación, gustaríame si pasou, fai moito que pasou por os exteriores dos campos de atletismo. As festas de Cangas terminaron fai xa algunhas semanas e, como saben, creo que, ou se non sabe, recórdolle que sigue por ali o contenedor que se utilizou para que os feriantes puderan evacuar e facer as súas necesidades nel. E gustaríame saber se ten previsto algunha data para retirar o contenedor. Recordo yo tamén a vostede, a Concelleira de Obras e Servicios, a todos os concelleiros que teñen área de competencias nesa zona. Gracias. E a última, con respecto ao desbrozado, agradecer o desbrozado que se fixo pola zona de Coiro, pero, bueno, quero recordar, gustaríame saber quen o fixo ese desbrozado, porque creo que vai ter que volver a desbrozar e a recoller todo o desbroce que se quedou, porque, como xa dixeron antes algunha compañera mía, vai a volver, cando sean as chuvias, vai haber problemas de agua en moitos desos sitios que quedou mal desbrozado. E nada máis. No quedó mal desbrozado. Primero pasan las máquinas y después pasan a mano. Las máquinas van más rápido que la manual. Pois creo que se olvidaron onde quedaba Coiro, porque xa levan xa 15 días sin limpiar, vale? Fernando. Te vuelvo a repetir, las máquinas van más rápido que el personal a mano. El personal a mano ahora mismo estaba acabando en Aldán y cuando acabe en Aldán irá para Coiro. De todas maneiras, se a empresa deixa algo mal feito, sí que agradecemos que non lo digades, porque nos temos que exixirlle que efectivamente... No, bueno, pero eu personalmente sí que o agradezo porque eles están contratados para facer o traballo ben e non o deber exixirlo. Así que eu, si de feito yo digo aos veciños, si mirades que na vosa área, e de feito Sagri me consta tamén que lle dice aos veciños si están traballando mal avisade, porque eles teñen que cumplir o contrato, recoller os restos, etcétera. Entonces, bueno, en ese sentido, unha labor de control que eu sí que agradezo. Non sei, si, Vero. Boas noites. Pois eu quería facer unha pregunta porque pedimos acceso a un expediente sobre o gato que se depositou nas naves de Ogea que finalmente faleceu e pedimos varias veces acceso ao expediente e deronnos acceso fai unha semana e pico, algo así. Nese expediente solamente consta un atestado da Policía Local e un requerimento do Valedor do Pobo porque hubo unha persona que pediu acceso tamén ao expediente e non se lle deu resposta. Entonces, ante o silencio administrativo, dáse por feito que é unha negativa, esta persona acudiu ao Valedor do Pobo e o Valedor do Pobo fixo un requerimento ao Concello de Cangas para exixir que se lle dera acceso a este expediente. Entonces, quero saber si se lle respostou, porque non consta, si falta algún tipo de documentación, porque creo que hai unha denuncia que se fixo o Concello, tampouco consta nese expediente. Entonces, quería saber a documentación que falta aí. Ben, no expediente está o informe que comentas. De feito, comentamos este tema nas comisións. A cuestión foi, porque logo puden averiguar falando co personal do Concello, quedou efectivamente esa resposta sen facer. Pero no momento que chegou a petición do Valedor do Pobo se enviou, non sei se era o acceso que pedía esta persoa de maneira inmediata, foi algo que se lles quedou atrás. Logo, incluso, non sei se agora xa se lle confirmou, por que non se lle confirmara o valedor que xa, porque non sei se logo chegou un segundo requerimento, non sei se o que me comentaba Pío outro día,
e logo se lle fixo saber, se puso en coñecemento do valedor que efectivamente o acceso á información xa fora dado. De todas maneiras, esa é toda a información que ten o Concello. Se hai unha denuncia presentada en outro organismo ou está sendo investigado por outro organismo competente, non consta, o sea, eso non está no noso poder, nin a denuncia, nin ninguna outra cousa. Que dicir, se alguén vai á Guardia Civil e fai unha denuncia, nós non temos ningún documento, ni ninguna constancia desa denuncia. Entonces, quere dicir que, aunque unha denuncia este interposta, o Concello non lle chegou. A día de hoxe confirman que non lle chegou. Non, claro, porque o Concello neste caso estará en calidade de investigado. Non sei se me explico. Bueno, vendo que hai un preanuncio do SAF de Cangas, quería saber se se vai a licitar por fin o SAF e tamén facer un rogo, e é que nos gustaría, supoño que non será moito pedir, que toda a documentación deste expediente este a disposición en canto se poida, que non veña toda a documentación igual un día antes do pleno de outubro ou dous. Nada máis. Podo contestar a pregunta do SAF? Vale, o inicio do expediente do contrato SAF vio o pleno, o último pleno. Neste momento, esta mesma semana, a persoa técnica responsable dese contrato meteu no expediente os pregos técnicos, así que podedes pedir acceso xa, se así o considerades, para poder mirar toda a documentación. Normalmente non enviamos a documentación antes porque a documentación vai sempre ligada á convocatoria. Aínda así, se queredes pedir acceso en calquera momento, podes pedir acceso aos expedientes ou penso que tedes o noso número de teléfono para solicitarnos información cando consideredes. Nunca pasou iso, entón entendo que tampouco é tan importante. A ver, o procedimento non é que chamemos por teléfono, simplemente pregunto por un expediente e rogo que se nos dea o acceso en canto estea completo o expediente. Non vou a chamar a ninguén. Grazas. Para ter acceso a un expediente ten que pedilo e solicitalo. Claro, non é cousa de que nos... Exacto, pero tamén pode chamar que vamos a decirlo. Xa, exacto. Esa cousa que tedes que facer vos, se considerades. Entón, pois o goberno aquí nada ten que ver. Bueno, vamos a pechar esta sesión plenaria e agora, fora de sesión, o público asistente pois pode preguntar o que queira.
Sobre esa petición, unha consulta cos técnicos municipais, e me consta que, se non recordo mal, que, de feito, a arquitecta do PEPRIS faloulle a vostede mesmo sobre esa cuestión e deulles explicacións de por que técnicamente non era posible establecer a fonte onde vostedes e nós, nun principio, intentábamos colocar a que era no triángulo de ali arriba. E, entonces, unha vez que queda claro que non podemos colocar o acceso á auga donde vostedes querían, porque non é técnicamente posible pola caída, o único que queda é o que decía vostede de control de acceso á fonte Bella. Sí, sí. Ya te lo dijo el arquitecto. Eso xa lle explicou a arquitecta a vostede. No, é unha mina que hai no baixo dun edificio. No, se bombea a rúa e desde aí vai por caída hasta a fonte. Pero o sitio onde se pretendía colocar unha nova toma de auga é imposible facelo porque por caída non pode chegar.